Boa tarde. Reanudamos a sesión, tal como se acordou ca proposición non de lei do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de doña Lara Méndez, sobre as medidas que debe pôr en marcha a Xunta de Galicia para a defensa do sector primario galego afectado polo acordo comercial entre a Unión Europea e Mercosur. Presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Para formular a proposición ten a palabra a señora Lara Méndez. Grazas, presidente. Moi boas tardes a todos e a todas. Temos que iniciar por recordando que os acordos internacionais os fai a Unión Europea, non os fan os países miembros. E, polo tanto, hai que conciliar distintas necesidades dos distintos países. E que, ademais, en este acordo se leva traballando moitos anos. O fácil sería enarborar a bandeira do non. Sería cómodo, sen coste político e, ademais, sen ter que traballar. Dende o Partido Socialista alonxámonos das mensaxes negacionistas, de debates estériles, de debates interesados e de quedarnos coa queixa ou de instaurar o medo. Dende o Partido Socialista optamos por ser propositivos e por traballar para acadar un acordo que lle dé garantías ao noso sector primario. Sobre todo nun contexto de dificultade e cunha situación xeopolítica moi difícil. Non nos quedamos coa queixa, nós somos propositivos. É máis doado, como decía, non facer propostas, pero para facer unha política cómoda e sen traballo, mellor quedamos na casa. E os países que forman parte do Mercosur, do outro lado do Atlántico, non se puxeron agora a producir como tolos. Producir carne, leite, viño, aceite, porque se abra un mercado. O mercado que se abre co acordo vai en dúas direccións. Os países do outro lado do Atlántico tamén están preocupados polo que poda implicar a entrada do acordo, pola entrada de produtos da Unión Europea, que en moitos casos teñen mellor calidade e poden ser máis competitivos en Sudamérica. Pero tamén entenden que en este contexto político se abre unha oportunidade para ambos continentes, sobre todo tendo en conta a política arancelaria de Estados Unidos e os vaivéns de Trump. A modo de exemplo, con este acordo, hai unha baixada de arancéis no caso do viño en torno a un 10%, o cal beneficia o sector vitivinícola galego. E países como Argentina tamén ven con recelo o acordo neste sector. No caso do sector da carne, que pode ser dos máis ameazados no noso país, prodúcense 6 millóns de toneladas ao ano. Pero o que se vai a importar pasa de 200.000 toneladas a 290.000. Ou seja, co incremento das entradas das importacións é por debaixo das de 1.000 toneladas. Pero entendemos os medos que poida haber dun lado e de outro. E compartimos as preocupacións que poda ter o sector. Daí a importancia do que recolle o acordo. Cláusulas espello en tema medioambientais e sanitarios, cláusulas de salvagarda, con esa porcentaxe do 5% tanto no volumen das importacións como nos prezos. E trátase dun acordo bilateral e recíproco que hai que aplicar en ambas as dúas direccións. E gustaríame recordar aquí o que xa teño comentado en algunha ocasión, estas tres situacións, tres escenarios que se dan. Por unha banda, as importacións, o principal risco non é en tanto o volumen das importacións, senón da calidade das mesmas. E, polo tanto, as importacións están limitadas a previsión polos contingentes arancelarios e xa temos dados estes datos que permiten contextualizar o alcance real das importacións. No caso de vacún de carne, 1,5, no sector das aves, 1,3, e no caso do porcino, esta apenas supón o 0,1%.
de entradas. E, polo tanto, as cifras deixan claro que non é un problema cuantitativo, sino cualitativo. E daí a importancia de activar as medidas de salvagarda para non provocar distorsións no mercado vía presión á baixa dos precios marxinais dos produtos agrarios ou da xestión estricta e transparente das cotas de importación, así como dos controis efectivos en fronteira e correspondencia real cos estándares europeos no ámbito sanitario, ambiental e de benestar animal. Ese segundo escenario é dependente da dependencia estrutural que temos das importacións para a alimentación do noso gando, porque o gando come, e come todos os días. Ese alimento, en moitos casos, pois é de importación. No caso do porcino ou das aves, estamos a falar que depende o 100% da importación. No caso do vacún de leite, en torno ao 40%, e se falamos de vacún de carne, este se reduce a un 26%, polo que precisamos das importacións para poder alimentar o noso gando. E despois, hai ese terceiro escenario, que é reforzar a demanda interna, como piar de estabilizador do sector, fomentando o produto de proximidade, apostando pola diferenciación de calidade, pola orixen, a trazabilidade e sustentabilidade. É aí a Xunta de Galicia, donde dentro das súas competencias ten moito que decir, pero ten moito que facer. Entre elas, unha defensa sen fisuras e sen paliativos do novo marco financiero plurianual tamén da PAC. E pedimoslle ao señor Rueda que vaya a Bruselas a facer algo máis que teatrillo, que vaya a defender os intereses dos galegos e das galegas, que vaya a defender o noso sector primario. Porque xa aló polo ano 1986, o PP, daquela era a Alianza Popular, con o señor Fraga a cabeza, e ante a entrada da Comunidade Económica Europea, falaban de invasión de produtos. Iba a haber unha invasión de produtos e que nos ían a fundir os europeos. Isto se decía xa por parte do Partido Popular no ano 86. E hoxe, volven a sementar o medo. E aparte, hoxe con unha doble cara, porque polo menos o señor Frago dixo abertamente que pensaba cal era a súa posición. En este caso, en Bruselas din unha cousa, en Madrid din o mesmo que en Bruselas, incluso aquí din o mesmo que en Madrid e que en Bruselas, pero cando salen á rúa a facer a foto cos gandeiros e cos gandeiras, lle dicen outra cousa totalmente distinta, xerando incertezas e medos. E o PP e o BNG teñen que deixar de infundir o medo como arma política. Isto non se trata dunha barra libre para todos. Ambos partidos saben perfectamente que este acordo non elimina controis, non suprime estándares e non deixa desprotexido o noso rural. Trátase dun acordo con cotas limitadas, con cláusulas salvagardas, con protección ás denominacións de orixe, con exixencias fitosanitarias e sanitarias, con mecanismos de seguimento e avaliación. E as cláusulas pódense interpoñer en 21 días e a resposta ten que ser de 5 días hábiles. Polo tanto, unha vez que algún país poida detectar esta baixada de prezos ou incremento de importacións, se poden habilitar en 21 días con unha resposta de 5 días. E despois hai 4 meses de máximo para dar resolución. E as medidas poden permanecer durante 4 anos. Por iso, nos aquí pedimos á Xunta de Galicia que non quede impasiva, que actúe no ámbito das súas competencias. E por iso lle pedimos que defenda activamente unha aplicación responsable do acordo Mercosur, instar a activación áxil das cláusulas de salvagarda e dos instrumentos previstos na política agraria común, impulsar medidas de reforzo
da demanda interna da produción galega, que pode facer moito en este campo, mediante políticas de promoción, apoio ás figuras de calidade diferenciada, mellora da información ao consumidor sobre a orixe dos produtos e integración das producións galegas nas compras públicas alimentarias dentro do marco legal vixente. Desenvolver medidas de acompañamento específicas para o sector primario galego, orientados á estabilización dos mercados, ao apoio da renta das explotacións en situación de crise e ao reforzo da posición negociadora das persoas produtoras na cadea alimentaria. E pedimos, por último, apostar por unha estrategia de fortalecemento da base productiva agraria galega, incluindo o incremento de superficie agraria útil e a mellora da autonomía alimentaria, como elementos claves para reducir a vulnerabilidade fronte a escenarios internacionais e incertezas. Por lo tanto, pedímoslle a todos os grupos e, sobre todo, á Xunta de Galicia, ao Partido Popular, que actúe dentro do marco das súas competencias, que ten moito traballo que facer e debería xa de estar facendo este traballo e non alentando o medo nas rúas. Moitas grazas. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señor Fernández Fernández. Presidente, señorías, lembrar que a posición do BNG é contraria ao acordo do Mercosur e é unha posición clara e rotunda. É, por suposto, tamén unha posición de apoio a todas as mobilizacións nas que se rexeita este acordo e se denuncian as consecuencias nefastas para o agro e aos consumidores e consumidoras galegas. Unha posición contraria que se fundamenta en dous motivos principais. O primeiro, que estamos ante un acordo que prexudica enormemente as explotacións e as producións agrarias galegas. Os produtos do Mercosur poñerán en perigo aos produtores galegos que non poderán competir con estes monstruos da produción agropecuaria. Por poñer un exemplo, Brasil produce 11 millóns de toneladas de carne de vacún, que significan o dobre da produción de toda a Unión Europea ou 120 veces máis que a produción de Galicia, e que vai poder ser exportada a esta parte do mundo sin ningún tipo de arancel. No caso de apicultura, só Argentina produce máis que toda a Unión Europea, e 30 veces máis que os apicultores galegos. Polo tanto, este acordo permitirá a entrada dun enorme volume de produtos procedentes do outro lado do Atlántico para abastecer o noso mercado, beneficiando únicamente as grandes multinacionais agroindustriais. En segundo lugar, este tratado traerá consigo un grave problema para as consumidoras e os consumidores. Hai que destacar que os cultivos e a cría de gando son realizados en condicións moi diferentes, pois permítense o uso de pesticidas, hormonas, antibióticos que están prohibidos na Unión Europea. Esta situación vai dar como resultado que entrará no mercado europeo e, por suposto, no galego, producións xa sexa en fresco ou como produtos transformados que non cumprirán os estándares europeos. En definitiva, para o BNG resulta incomprensible que se impulsen macroacordos comerciais que provocan o empobrecemento e a desaparición de pequenas e medianas explotacións e a entrada de produtos alimenticios sin garantías que prexudican aos consumidores. En resumo, prácticas completamente contrarias á descarbonización, á recuperación da biodiversidade natural, á soberanía alimentar e ao consumo de produtos de proximidade, o que chamamos quilómetro cero. Señorías, ante isto, dende o BNG presentamos unha emenda de sustitución que vai na dirección de rexeitar o Mercosur, o acordo Unión Europea-Mercosur, e que di máis ou menos textualmente: mostrar a oposición ao acordo Unión Europea-Mercosur pois as graves repercusións ao sector agrogandeiro e ás consumidoras e consumidores galegos e apoiar as mobilizacións nas que se rexeita o acordo e se denuncian as súas nefastas consecuencias. Señorías, saben o que indica esta iniciativa do Grupo Socialista?
Saben que indica esta proposición que coincide máis ou menos coas propostas mostradas polo Partido Popular e os dirixentes da Xunta de Galiza? Pois o que indica esta proposta, señorías, é o recoñecemento por parte do Grupo Socialista da grave afección que vai traer este nefasto acordo do Mercosur ao sector agrogandeiro e aos consumidores e consumidoras galegas. Nesta iniciativa recoñecen que este acordo vai afectar a Galiza e, polo tanto, é negativo para as mulleres e homes galegos. Señorías, voulles ler un pequeno párrafo da iniciativa do Grupo Socialista. Di, a aplicación deste acordo suscita preocupacións fundadas en distintos sectores produtivos, especialmente na gandería, debido ás diferencias existentes nos estándares de produción sanitarios, ambientais e de benestar animal entre a Unión Europea e os países do Mercosur. Agora voulles indicar as declaracións feitas polo presidentiño da Xunta, o señor Rueda, na súa visita á Unión Europea ao comisario de Agricultura a pasada semana. Unha visita para expresar o sí boana á Comisión Europea dende a súa mentalidade de colonizado. Unha visita para facerlle un boicot ao portavoz nacional do BNG, Ana Pontón, e así es que lle expresara ao Comisario de Agricultura a opinión contraria de Galiza a este nefasto acordo co Mercosur. Así son vostedes de democráticos, señorías do Partido Popular. Vostedes non soportan unha visión contraria á súa. Non toleran que haxa unha visión centrada en Galiza, orgulloso do noso, e que defende este país e as súas xentes por encima de calquera cousa. Non soportan que esta visión sexa a do BNG. Un PP que ten unha visión de Galiza dependente, sucursalista e colonizada. Unha visión pequeniña da nosa terra e as súas xentes. Rueda non pode soportar que se vexa claramente que o BNG fai o que el non fai, que é defender o sector agrogandeiro galego ameazado polo acordo do Mercosur. Señorías, Rueda dixo, abro comillas, quixemos volver a insistir na necesidade dunha estricta observación de todas as cláusulas de salvagarda e as garantías que aseguren que a agricultura e a gandería non vai sufrir ningún tipo de prexuízo. Señorías, se vostedes, señorías socialistas, na súa iniciativa recoñecen por escrito a súa preocupación do sector e dicen que son fundadas, que hai que activar salvagardas e medidas correctoras que lle demandan á Xunta protección para o sector agrario galego, se vostedes, o seu presidente, o presidente da Xunta, avalado por vostedes, señorías do PP, fai unha viaxe a Bruselas para que haxa cláusulas salvagarda e garantías para nosos produtos, entón, ante iso, señorías do PP e señorías do PSOE, si recoñecen públicamente os graves problemas que vai traer para o sector agrogandeiro e as consumidoras e consumidoras galegas o acordo da Unión Europea e Mercosur, por que votaron hasta 3 veces neste Parlamento a favor do acordo? Por que votaron no Parlamento Europeo a favor do acordo da Unión Europea e Mercosur? Por que queren instalar esta bomba de reloxería no medio do rural galego? Por que menosprecian deste xeito o sector agrario galego? Por que non lles importan as consumidoras e consumidores galegos? Por que votan en contra dos intereses de Galiza en relación ao acordo da Unión Europea e Mercosur, que reciben por prexudicar as mulleres e homes galegos que viven do sector agrario galego? Que contrapartidas teñen vostedes por prexudicar as consumidoras e consumidores galegos? En definitiva, que lles dan a cambio de vender o noso país? Están vostedes recoñecendo o nefasto que vai ser para Galiza o acordo do Mercosur e siguen votando a favor. Por que, señorías do Partido Popular e señorías do PSOE? Deberan explicar esta posición contraria aos intereses das mulleres e homes do rural e de Galiza. Señorías, se queren defender realmente o noso agro, as nosas produtores e a produtores, aos consumidores e a consumidoras, déixense de caralladas, déixense de tratar parvos a todo o mundo, déixense de comedias, señorías do Partido Popular e do PSOE. Vostedes saben perfectamente que todo o que están dicindo é unha cortina de fume para tapar a súa responsabilidade nesta estocada que lles están intentando meter e dar ao sector agrario galego. O único que teñen que facer para defendelo é votar en contra deste acordo nos parlamentos e nas institucións
onde se debata, comezando por aceptar a emenda que lles presentamos e votar aquí no Parlamento Galego, mostrando unha opinión rotunda, alta e clara, un voto non ao acordo Unión Europea-Mercosur. E cando se debata no Parlamento Galego ou no Parlamento Europeo, votar do mesmo xeito. E déixense de tanta farsa para xustificar o injustificable. Déixense de fume para tapar as súas responsabilidades. Déixense de vender Galiza, señorías do Partido Popular e do PSOE. E xa para rematar, xa que estamos falando dunha Unión Europea que é moi dada ás armas e pouco aos gandeiros e aos agricultores, non a guerra, imperialismo, nunca máis. Nada máis e moitas gracias. Non vexo eu tan pequeno o presidente da Xunta, máis ben o vexo que ten un tipo máis elevado, Digo eu, non, é unha percepción, por non entrar en outra cuestión, Vale. Grupo Parlamentario Popular, señor Viso. Bueno, xa, pero todos os entendemos. Gracias, presidente. Señorías, bueno, hai iniciativas parlamentarias que o que pretenden, como sempre, é disimular responsabilidades. E iso é o que trae hoxe aquí o Partido Socialista. Señor Secundino, permítame que faga unha aclaración. Se o señor Rueda é presidentiño ganando con maioría absoluta, como serán os que levan 20 anos na oposición? Bueno, pero vemos que temos o tiro errado. Resulta sorprendente que o partido que negociou este acordo en Bruselas, o partido que mal goberna España, o partido que ten voz directa nas institucións europeas, é dicir, na Comisión Europea ou no Consello, veña a pedirlle á Xunta, señora Lara, que faga e, sobre todo, que faga o que xa está facendo. E iso, señorías, non é política responsable. Iso é a política de tirar a pedra e a esconder a man. E a verdade é que, bueno, hoxe a verdade é que víamos que hai unha escena doble, porque mentre o Partido Socialista tira a pedra e esconde a man, o BNG vai un paso máis aló. Tira a pedra, esconde a man e culpa de enfronte, algo ao que nos ten habituados. Señorías do BNG, primeiro lanzan acusacións en Bruselas en unha soa proba e despois buscan responsables onde non os hai. Mentres aquí, vostedes, señorías do Partido Socialista, presentan iniciativas cheas de cálculos políticos. O presidente da Xunta estaba en Bruselas facendo o que hai que facer, defender os intereses do sector primario galego, onde realmente se toman as decisións. A semana pasada, o presidente Alfonso Rueda e a conselleira de Medio Rural mantiveron un encontro co comisario europeo de Agricultura e Alimentación. E non para facer declaracións grandilocuentes e moito menos teatrillos, señora Lara, senón para trasladar con claridade tres exixencias moi concretas. Tome nota, señor Secundino. Primeiro, cumprimento estrito das cláusulas salvagarda. Ou non o leo ben ou non me entende, porque xa o levo repetido moitas veces en pleno e en comisión. Segundo, reforzo dos controis en orixe e en fronteira para garantir que quen venda en Europa cumpre exactamente as mesmas normas que os produtores europeos. E terceiro, e non menos importante, tranquila, señoría, manter intacto os fondos da política agraria común, o seu modelo e apoio ao sector. E aquí convén lembrar algo importante. Os propios datos da Comisión Europea, e aí sí coincidimos que a señora Lara, que cando empezou a súa intervención estábame sorprendendo, porque íbamos de acordo hasta que, lóxicamente, exixiu a Xunta o que ten que facer. Os propios datos da Comisión Europea indican que os contingentes previstos para produtos cárnicos representan unha porcentaxe limitada no mercado europeo. Falamos en torno a ese 1,4%, señor Secundino. Por suposto, non estamos ante esa avalancha que vostede falou aquí, nin moito menos. Pero iso non significa que non haxa riscos, por suposto. Porque o verdadeiro problema non é o volume. O verdadeiro problema é a competencia desleal, señorías. O verdadeiro problema é a competencia desleal. E non o dicimos nós. Esta mesma semana, os 27 Estados membros deron luz verde a un regulamento para activar salvagardas agrícolas
con máis rapidez se as importacións ameazan aos produtores europeos. Señorías, se un produtor europeo ten que cumprir normas ambientais, sanitarias, de benestar animal, por suposto que cada vez son máis exixentes e, por suposto, como é lógico, ten que cumplir, non pode competir con produtos que non teñan esas mesmas obrigas. Iso é o que defendemos nós sempre. E iso foi exactamente o que trasladou a Xunta en Bruselas. Insisto, primeiro o agro, logo o mercado. Comercio sí, pero cas mesmas regras para todos. Pero mentre a Xunta fala con Europa e con representantes do sector, o Partido Socialista trae aquí unha PNL que basicamente consiste en pedirlle á Xunta que faga o que xa leva semanas facendo. Ademais, por suposto, a Xunta asumiu medidas concretas coa declaración conxunta coas organizacións agrarias, a SAGA e Unións Agrarias. Tamén se falou do Observatorio de Precios. Tamén se falou da promoción interna de produción galega. E, por suposto, o impulso á autonomía alimentaria das explotacións, con un obxectivo de reducir dependencia de insumos exteriores e estabilizar mercados. Señorías, nese acordo que se firmou, nós podríamos facer unha pregunta, señorías do Partido Socialista. Vostedes están ou poden decir que van a, ou poden confirmar que pode obligar ao Goberno Sánchez a cumplir isto que se firmou? Aquí o firmou a SAGA e Unións Agrarias. Señora Lara, podeme responder vostede na súa intervención. Este acordo que foi asinado cos sindicatos contempla dúas peticións moi explícitas para instancias europeas e para o Goberno central. Entre elas, a demanda dun plan reforzado e verificable de controis en fronteira e auditorías en orixe, o que resulta imprescindible que tanto a Unión Europea como o Ministerio de Agricultura, señora Lara, se comprometa en serio con esta cuestión e creen plan de control de fronteiras específicos. Por suposto que é un traballo riguroso, coordinado, proactivo, que pon manifesto que dende a Xunta de Galicia defendemos con feitos o noso sector primario. Anticipámonos mesmo ao Goberno central en medidas concretas de protección e de promoción, señorías. Tamén se van reforzar os controis sobre as importacións dentro das competencias autonómicas. Para o cal, señorías, onte mesmo se reunía o director xeral da PAC, de Control da Cadea Alimentaria, o director xeral de Comercio e Consumo, xunto con membros tamén da Consellería de Sanidade. Para que? Para facer ou para establecer unha comisión interdepartamental para tratar estes temas. Iso é o que é traballar facendo. Tamén se reforzarán as estrategias de comercialización exterior, de promoción interna dos produtos e como eso todo se fixo cando falamos da carne de vacún. A Xunta está a preparar un plan reforzado de control sobre os produtos importados dentro das súas competencias. A Xunta xa está a impulsar un observatorio de precios para detectar distorsión no mercado. A Xunta xa está a traballar en medidas para aumentar a autonomía alimentaria das explotacións, reforzando a súa base territorial. Por lo tanto, señorías, isto todo se resume que vostedes chegan tarde. A parte, hai outro detalle que tamén nos teríamos que analizar, e non deixa de ter a súa ironía, porque nesta proposición o Partido Socialista di estar preocupado pola dependencia exterior das materias primas para a alimentación animal. Señorías, precisamente unha das cousas que favorece ao sector gandeiro galego neste acordo é a entrada de millo ou de soia sen arancéis, o que, lóxicamente, abarataría os custos de alimentación animal. Miren, señorías, aquí nós temos que falar claro. O campo galego non precisa deses informes orais que se fan en Madrid. O campo galego precisa de decisións claras e políticas serias que o defendan e o protexan. E iso é exactamente o que está a facer a Xunta. Porque mentre vostedes contan contos, a Xunta conta resultados, controis, observatorios, medidas que funcionan para o agro, etcétera, etcétera. Nos estamos falando coas institucións europeas, traballando coas organizacións agrarias, preparando instrumentos de control e de seguimento e, sobre todo, defendendo algo moi simple. Señorías, que os produtores galegos poidan competir en igualdade de condicións. Repito, Galicia non ten medo a competir. O que Galicia non acepta é competir con desvantaxa. E por iso, señorías, non imos apoiar esta iniciativa.
Non porque non compartamos a preocupación polo sector primario, señorías, tal cual, compartimos a preocupación, pero non podemos compartir o que di esta PNL. Por suposto, non vamos a apoiar porque é unha iniciativa que chega tarde, como casi todo que nos trae o Partido Socialista, que duplica as medidas xa en marcha e que pretende desplazar responsabilidades que corresponden a outros niveis de goberno. Se realmente queren defender ao sector, señorías, do Partido Socialista, teñen unha oportunidade moi clara. Señora Lara, falen en Madrid con ese mal goberno de España. Exíxanlle que reforce os controis en fronteira. Exíxanlle que defenda con firmeza as cláusulas. Exíxanlle que garanta unha PAC forte e sen recortes. Porque esa, señoría, é a súa responsabilidade. E, mentras tanto, desde Galicia seguiremos facendo o que sabemos facer e o que nos corresponde. Defender os nosos agricultores e gandeiros. Traballar co sector e facer valer a voz de Galicia en Europa, sen ruído, sen escenificacións e sen informes orais. E remato xa, presidente, lembrando que a Xunta segue traballando cos produtores, coas organizacións e con Europa, sen perder a esperanza de que en algún momento ese mal goberno de España escoite a voz dos galegos, para garantir que producir aquí siga sendo viable, rendible e, sobre todo, respetado. Moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias, presidente. Boas tardes, señorías. Bueno, vou empezar facendo unha pequena observación que non ten que ver co tema. En galego, sufixo pode significar tanto algo pequeno como algo ao que se ten cariño, non? O sea, pode ser presidentiño, meu presidentiño querido, non? Quer dizer, o profesor Xaquín Lorenzo, que me deu clase, explicounos un día que cando un galego decía miña casiña, non se refería exactamente a que fora unha casa pequena, era unha casa que tiña cariño, que lle tiña cariño. Eu non sei que lle pasaría a algún dirixente do Partido Popular se algún dos seus alcaldes le chamaran mini-alcalde, microalcalde, alcaldiño, nano-alcalde en algún momento, como se lle chamou o alcalde de Ourense. Nunca oí a nadie protestar por esa falta de respeto. E, bueno, indo ao tema, non? A nosa posición como partido acerca do pacto con Mercosur pois ten unha relevancia nula, non? Porque non temos absolutamente ninguna capacidade de influencia en Europa para botalo para atrás, nin para defendelo. Entonces, sendo pragmáticos e sendo realistas, o que entendemos é que o pacto con Mercosur é un feito consumado despois de máis de 2 décadas de negociacións. Estamos na Unión Europea para as duras e para as maduras, do mesmo xeito que estamos na OTAN para as duras e para as maduras, como se está poñendo de manifesto. Entonces, como entendemos que é un feito fait accompli, como din os franceses, un feito consumado, non ten sentido ahora, según o noso punto de vista, pois plantexalo nesos termos. O que sí que temos que facernos eco do que son as verdadeiras reivindicacións dos gandeiros e dos agricultores galegos, sobre todo dos ourensáns, cos que temos falado e cuyas reivindicacións coñecemos. Eles son os primeiros, polo menos cos que nos falamos, en non estar en contra da libre competencia. Eles entenden que a competencia é boa, sin termos xenéricos, pois para sobre todo para os consumidores finais, e o que pretenden que non suceda é o que tamén xa se falou, pois unha competencia desleal que os coloque nunha situación competitiva pois pésima, non? Hai promesas de controles tanto alá no orixen como nas entradas das fronteiras, esas cláusulas de salvaguarda. A cuestión está en se un se pode fiar realmente deso, non? Porque xa sabemos que o complicado que son as accións de control en todos os ámbitos e, sobre todo, pois xa non digamos en algúns dos países aos que nos referimos, non? Está o tema da diferente legislación en moitos aspectos, legislación ambiental, legislacións comerciais, pero aparte de que a legislación en algún deses países pode ser moito máis permisiva
que na Unión Europea, por exemplo, en términos en aspectos de fitosanitarios e outros. A cuestión está tamén neses países que mecanismos hai de control nesas propias leis. Incluso ainda no caso de que as normativas fosen máis ou menos semellantes neses países como en Europa, está a cuestión de se realmente neses países os sistemas de control para facelas cumplir son igual de garantistas que en Europa, que tampouco é que sexan tampouco o mellor que hai, non? Quer dicir que todo iso que se nos promete de cláusulas de salvaguarda, observatorio de precios para detectar distorsións dos mercados, evitar o control de certos monopolios ou oligopolios en algúns produtos, a verdade é que realmente é difícil de creer que se podía chegar a controlar, non? Entonces, esas son precisamente as preocupacións dos agricultores e dos gandeiros da provincia de Ourense, me imagino que de xeito semellante aos de todos os galegos, e por iso levan semanas e incluso meses xa mobilizándose e tratando de falar cas administracións, tanto na Xunta como co Goberno Central, pois para garantir realmente unha competencia, un fair play, non? Económico, non? Unha competencia leal que, no sentido da calidade, os nosos gandeiros teñeno claro. Galicia ten probablemente a mellor materia prima ou das mellores materias primas neste ámbito do mundo, tanto en produtos agrícolas como en produtos gandeiros. É coñecido por todo o mundo que en Galicia a materia prima alimentaria é da mellor do mundo. Dicíame fai moitos anos, dicíame un reputado gastrónomo que Galicia non desarrollara unha gastronomía moi sofisticada precisamente porque a calidade da comida era tal que non precisaba de moita ornamentación gastronómica para que fose rica e para que fose boa, non? Era, como digo, un razonamento que facía un gastrónomo, o sea, tampouco é que intenta moito deso, pero bueno. Entón, claro, os nosos gandeiros non teñen problema no tema da calidade, pero claro, sí, pois efectivamente no tema das diferentes normativas, por exemplo, laborais, no caso dos obreiros que se vexan obligados a contratar, fitosanitarios, de control de precios, etcétera, intervencionismos diversos que pode haber. E despois está outra cuestión, en esas empresas pode haber monopolios ou oligopolios que teñan unha capacidade de competir noutro ámbito, que é o ámbito publicitario. Nós sabemos perfectamente que non sempre o consumidor se decide pola mellor calidade, non? Porque existen outros sesgos de outro tipo que fan que a veces o consumidor, pois en base a determinadas campañas máis ou menos manipuladoras da opinión da xente, pois fan que prefira comer cousas de peor calidade, non? E iso, pois, esa capacidade teñena, pois, algunhas empresas grandes, non? Por iso tamén se dice que neste tratado favorece moito máis as empresas procesadoras que as empresas productoras destes produtos, non? Entón, bueno, efectivamente, o Tratado de Mercosur está aí, vámoslo a considerar como un feito sendo realistas e pragmáticos que está aí, e lóxicamente o que temos que instar tanto a Xunta de Galicia como o Goberno Central, cada un no ámbito das súas competencias, para que esas cláusulas de salvaguarda e esos controles e esos observatorios de precios e todo eso que dicen sempre, bueno, das palabras non me queixo, como decía outro, non? Realmente se cumplan. Lóxicamente hai que estar vigilantes, os primeiros que van a estar vigilantes son os propios afectados, que é o sector. Eu, a verdade, neste caso concreto, inclínome máis pas posicións un pouco pesimistas do BNG, que, bueno, o PSOE agora parece que trata, porque ao principio tampouco tiña a cousa moi clara, agora ven a señora Lara defendendo o que, bueno, ao mellor viuse na tesitura de ter que defender esa cuestión, ao mellor máis alado que ela persoalmente lle gustaría facelo, non? Pero, sobre todo, sendo dunha provincia gandeira como é. Non se digo, Dios nos libre dun xa foi, como din os galegos, que decir que o Pacto de Mercosur está aí, estamos na Unión Europea para bo e para malo, temos que apechugalo, e sencillamente queda tanto o Goberno Central como o Goberno da Xunta, pois aplicar todos os mecanismos de control, todas as inspeccións, para que non se produza o que temen os nosos gandeiros, que é que se vexan obrigados
un tempo máis ou menos ao gallá non sexa así, a pois ao mellor a pechar as súas explotacións ou a cambiar de tal. Que non sexa así, está totalmente en maus do Goberno da Xunta e do Goberno Central. Nada máis, gracias. Gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señora Lara Méndez. Señor Ojeda, lamento que non me preste moita atención cando falo porque a postura do Partido Socialista estivo clara desde un principio. Nós sempre dixemos que este acordo era unha oportunidade, sempre estuvemos a favor deste acordo e sempre puxemos en riba da mesa os medos que xeran este propio acordo. E seguirei despois con eso. E agora, pois, lle resposto xa ao señor Fernández con respecto á emenda, non a vamos a aceptar, porque a emenda é a proposición que xa trouxeron a pleno e a comisión e xa lle votamos en contra da mesma, e lle levo escoitando tamén, tanto aquí en pleno como en comisión, pois ese dato onde fai referencia a eses 11 millóns de toneladas que produce Brasil. Eu non sei se o traslada coa intención de seguir xerando medo, de decir que eses 11 millóns de toneladas vanse exportar todas e que os máis de 200 millóns de habitantes brasileños van deixar de comer. Porque eso é xogar cos datos e eso é xerar medo. E nós, como dixemos, non vamos a ir a postura fácil, porque o fácil, o cómodo, o rentable electoralmente, que non o rentable para o sector, o rentable electoralmente, pois é dicir que non, porque xa digo, é fácil, é cómodo e rentable. E non lle vou recordar aquí o que xa lle recordei en algún pleno, en algunha comisión, a postura que tuvo o BNG co tema das cotas lácteas. Primeiro rechazo total e despois apoio total, incluso manifestación en Bruselas para pedir que non as retiraran. Por lo tanto, o tempo da equitarrazós e a hemeroteca está aí. E si, reitero, hai preocupacións fundadas, sí que o hai. Temos ese recelo e tamén compartimos a preocupación do sector, porque se non houbera esas preocupacións fundadas non necesitaríamos cláusulas espello para que non entren os produtos que non deben de entrar cos mínimas garantías sanitarias e medioambientales. E que se non houbera preocupacións fundadas non necesitaríamos cláusulas salvagardas, como si solicitamos en Europa desde o Partido Socialista que se implantaran esas cláusulas salvagardas, que además teñense que interpoñer en 21 días, con resposta en 5 días hábiles, con despois resolucións con un plazo máximo de 4 meses e que poden permanecer esas cláusulas salvagardas durante 4 anos se a ocasión así o precisa. Por lo tanto, se estamos establecendo todas esas cuestións para previr que non haxa unha descompetencia desleal, pois evidentemente, claro, hai preocupacións fundadas. Pero este acordo é unha oportunidade e as oportunidades hai que aproveitalas. E máxime nun estado de contexto geopolítico moi duro. E, señor Viso, xa están facendo, xa están realizando, xa están cumplindo coas cláusulas, xa están reforzando os controis en orixe, xa están mantendo intactos os fondos da PAC. A súa proposta, a proposta do PP. A proposta do PP. Incluso dixo, nos veñen a pedir aquí o que vimos facendo dende fai semanas. Pois, hombre, se nos pedimos, entre outras cousas, xa non vou entrar no tema do Mercosur, pero apoio ás figuras de calidade diferenciada, mellora da información aos consumidores, apoio á estabilización dos mercados, apoio ás rentas das explotacións, posición negociadora para persoas produtoras alimentarias, incremento da superficie agraria útil, maior autonomía alimentaria, elementos claves para a vulnerabilidade, potenciar os produtos. Levan semanas traballando en iso. E que levan facendo os 17 anos anteriores? Levan semanas traballando en iso. Que fixeron os 17 anos anteriores, señor Viso? Porque incluso, é certo, agora fala do Observatorio de Precios. O Observatorio de Precios
que saliron anunciando o mes pasado, en febreiro 11, aínda non fai un mes. Menos mal que esta iniciativa xa está registrada desde xaneiro, e se foi a iniciativa o motivo que os puxera a traballar, benvida a iniciativa, aínda que agora voten que non. Así que faigan o seu traballo, señor Viso, e respalden realmente a un sector que o necesita e moito, en estas políticas e moitas máis. Moitas grazas. Gracias. Volvemos á moción que quedou aí no medio. En este caso é do Grupo Parlamentario Mixto, iniciativa de don Armando Gea sobre a política da Xunta de Galicia en materia de prevención, xestión e recuperación forestal fronte aos incendios. Presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista para formular a moción. Ten a palabra o señor Ojea. Gracias de novo, presidente. Bueno, a moción, como todos vostedes saben, adoita ser pois unha continuación abordando o tema pois dunha interpelación previa, non? No último pleno, pois interpelamos a señora conselleira acerca deste tema, e a verdade é que as explicacións que nos deu pois non nos deixaron completamente tranquilos, ni moito menos, porque en termos xerales o que detectamos foi unha especie de desexo de continuidade prácticamente en relación ao que se levaba facendo no ámbito da prevención e da extinción de incendios forestais, e iso xa sabemos que tuvo as consecuencias que tuvo no verão pasado. Entonces, bueno, como decía alguén, non esperes que algo cambie se sigues facendo o mismo, non? Estamos prácticamente, como xa decía outro día, na mitade do período entre agosto 2025 e agosto 2026, e debemos evaluar fundamentalmente dúas cousas. Por un lado, en que medida se levan paliado os negativos efectos dos incendios do verão pasado, sobre todo no noso caso da provincia de Ourense, e a outra cuestión sería analizar como se está procedendo para tratar de evitar que se repita o próximo verão. Entonces, bueno, diferenciando esos dous aspectos de abordaxe da cuestión, temos por un lado que a señora conselleira dixo outro día na prensa que das 130.000 hectáreas ardidas, según os datos do Copérnico son máis, son 171.000, pero bueno, vámonos ceñir a ese dato das 130.000 hectáreas ardidas, dice que se levan restauradas 6.300. Lóxicamente non é a cousa para botar cohetes, porque se queimaron 130.000 e se levan restauradas 6.300, segundo a conselleira, a verdade é que non se está traballando pois todo o ben que se debía estar traballando, porque lóxicamente a parte de que a restauración nunca é completa, ni moitísimo menos, porque claro, pode ser unha restauración aparente, incluso visualmente, pero os expertos dinos que realmente o que é a restauración real do chao e digamos das características edafolóxicas do chao e da recuperación total no caso ecolóxico e despois xa no caso económico, etc. Pero no caso ecolóxico tarda, algúns expertos falan incluso de centos de anos. E, desde logo, pois a recuperación económica e social pois tamén non é dun ano para outro, ni moito menos. Quer dicir que cando falan de restauración e de recuperación hai que tomalo con esa salvedade. Non é, ao mellor, é unha restauración pois casi aparente, que podemos decir. Pero, en todo caso, é unha proporción ínfima en comparación co crebardido. Pero tampouco olvidemos que realmente as afectacións dos incendios non son solamente da superficie ardida forestal ou agrícola, non? En algúns casos incluso de zonas pobladas, non? Sino que tamén hai outras afectacións como son os moitos kilómetros de viais de diferentes titularidades que se viron afectados, etc. Quero dicir con isto que hai unha cuestión de base moi importante, e é que non se lle prestou desde un primeiro momento a suficiente atención e as suficientes ganas de solucionar este tema, mesmo xa desde a óptica orzamentaria, non? A Consellería de Medio Rural, despois de todo o que pasou no verão
do 2025 incrementou o seu orzamento un 0,9%, que non é nin a suba do IPC. Iso quer dicir que non había, xa de base, non? Xa de base, que non había, se se destina a mesma cantidade ou apenas, desde o punto de vista do adquisitivo, incluso menos, é que dicir que non se quere, digamos, de verdade abordar o problema de xeito serio. E isto nós interpretamos que é porque, temos dito moitas veces, pensamos que o Goberno ten unha especie de punto cego en relación á provincia de Ourense. Quer dizer, que parece que, xa vimos recentemente incluso o Grupo Popular, Parlamentario Popular, nunha das comisións, pedía ao Goberno de xeito explícito, utilizando a palabra prioridade, non? Que priorizase as accións do litoral. Entón, bueno, cando o Grupo Parlamentario Popular, entre os cuales están varios parlamentarios designados pola provincia de Ourense, votan a favor nunha comisión que se prioricen as actividades e as inversións no litoral, así, textualmente, pois, bueno, quere dicir que hai unha cuestión de base e é que non se quere realmente abordar esta cuestión. Decía o outro día un titular de prensa, decenas de millones de euros para as ayudas sector mar industria, que nos parece moi ben, que se axuden ao sector mar industria, pero claro, eu non vi ningún titular que rezase máis ou menos nesta orden de magnitude. Decenas de millones de euros para a protección de renta de armadores durante as paradas biolóxicas, renovación de barcos auxiliares de agricultura, para depuradoras, conserveira, flota de baixura, cerco, arrastre, marisqueo, algunhas incluso para empresas privadas, 66.400 para un tal, que eu non teño nada contra as empresas privadas, pero isto aparecía nos medios de comunicación, Hermanos Soaga SL, 50.000 playa de outra empresa, playa de Rueta ou algo así, 26.700 a unha empresa Wavis Fish SL. Me parece moi ben, pero estas cifras non aparecen nas axudas ás explotacións agrícolas, gandeiras e forestais que se viron afectadas na provincia de Ourense, porque eu vexo por aquí, por exemplo, unha media de 10.000 euros de axuda ás explotacións agrícolas, ganaderas e forestales, un total de 7.500.000 euros repartidos entre 700 beneficiarios, según os datos da propia Consellería. Non se chegan a estas cifras. E logo, bueno, sempre se fala dos beneficiarios que a solicitaron, se queren algo que lo pidan, que decir que nunha cuestión que debería ser proactiva por parte da Xunta de axudar a esas empresas, inda que non o pidan, pois bueno, sempre dicen no de los solicitantes, que no caso concreto dos concellos, mire, 5 millóns de euros entre 46 concellos que o solicitaron, tocan a pouco máis de 100.000 euros por concello. A vostedes parecenlle realmente unhas cifras que reflictan que o Goberno da Xunta ten verdadeiro interés proactivo en axudar a estas empresas da provincia de Ourense agrícolas e gandeiras? Hoxe sale o señor Rueda, que me parece tamén moi ben, que vai a habilitar axudas, o que vai a facer todo o posible por axudarlle a empresas que se vexan afectadas pola guerra de Irán, que, bueno, está dicindo o señor Trump que igual se acaba pronto. Bueno, a paz é moito máis que a ausencia de guerra, non? E a paz romana, pois a veces tampouco é paz de verdad. Pero, bueno, quero dicir, sin meterme en eso, me parece moi ben que o señor Rueda se preocupe moi ben por as empresas galegas que poden verse afectadas pola guerra. Perfecto, pero está esa outra guerra que é a guerra, tampouco quero frivolizar coa palabra guerra, non? A guerra contra o lume, que no brao pasado hasta vivimos unha especie de circunstancias casi bélicas. E hasta incluso desde o punto de vista dos medios de comunicación as imaxes eran estremecedoras, non? Entón, bueno, a nos danos a impresión de que non hai unha verdadeira actitude por parte da Xunta de Galicia de recuperar realmente a provincia de Ourense dos... Como vou de tempo, presidente? Isto xa me pasei, non? Xa me pasei. Bueno, pois vou seguir na segunda intervención porque a min non me gusta pasarme do tempo. Gracias. Gracias. Bueno, pasáchete pouco. Grupo Parlamentario Socialista, señora Rodríguez da Costa. Grazas, presidente. Boas tardes a todos e a todas.
Pois imos empezar polo fundamental. Ourense non pode volver ser quen pague as consecuencias dun modelo forestal que leva anos demostrando que non funciona, señorías do Partido Popular. E digo isto porque detrás desta moción hai unha realidade dura, moi concreta. Os incendios de agosto de 2025, os de 2022, os de 2017, ano tras ano golpearon con especial virulencia a provincia de Ourense, a miña provincia. Só este verán un 80% da superficie queimada en Galicia pois era de Ourense, afectando obviamente a explotacións agrarias, gandeiras, a viñedos, a vivendas, a aldeas, obrigando a desalosos con danos persoais, con danos ambientais, sociais, económicos, pois de enorme magnitude. Por lo tanto, sí que hai que falar de recuperación e de apoio ás persoas e comarcas afectadas, pero tamén hai que decir que non abonda con actuar cando o lume pois xa fixo dano, porque o problema de fondo que levamos falado neste Parlamento, a iniciativa deste grupo parlamentario unha e outra vez, é que Galicia segue chegando tarde, sempre tarde a prevención, e unha consecuencia pois dun modelo forestal totalmente esgotado, impulsado durante anos polo Partido Popular, que non quiso, e isto é unha política consciente, introducir cambios estruturais que os expertos e tamén este grupo parlamentario levamos tempo reclamando. Xa manifestamos en intervencións anteriores, con interpelacións, en mocións, en proposicións non de lei, tanto en pleno como en comisión, que estamos ante incendios pois máis intensos, máis rápidos, moi peligrosos e difíciles de extinguir, agravados por ese cambio climático que vostedes a veces obvian, e tamén por abandono do rural, esa acumulación de biomasa, esa continuidade forestal. E ante esta realidade, señorías, o modelo da Xunta de Galicia segue sendo reactivo, centrado na extinción e non na prevención estrutural, e iso non o decimos, como decía hoxe, levámoslo reclamando dende hai anos. Cando xa advertíamos que o Pladiga chegaba tarde. Hoxe estamos en marzo, a prevención tiña que estar obviamente xa comenzada e o Pladiga sigue sin ser aprobado. A moción fala dun plan de choque para Ourense con discontinuidades rurais e innovación tecnolóxica, e as descontinuidades están ben, o paisaxe mosaico. Pero o que non está ben este abandono que ano tras ano se infraexecuta as partidas orzamentarias en prevención. O que falla unha política estable para que teñamos ese paisaxe mosaico, ese cortalume verdes, a silvicultura preventiva todo o ano, a recuperación da actividade agrogandeira forestal e unha planificación por distritos. Só temos 19 distritos, pero nin así. E isto enlaza que o núcleo do problema. Galicia segue sin plans de ordenación de recursos forestais, seguimos traballando con instrumentos de planificación territorial claramente desactualizados, os planes de distrito datan do 2008, feitos polo bipartito, e vostedes pois non fan nada. Isto non é un simple atraso, unha evidencia dunha política forestal que leva anos funcionando, como decía, sin planificación. A moción pide tamén unha partida extraordinaria nos orzamentos de 2026 para a recuperación integral destas zonas en Ourense. E nós non temos problema algún en apoiar esta dotación, porque xa a pedimos en sede parlamentaria, pero hai que pôr o foco en canto se executa tamén desas partidas. E cando falamos do rural e do monte e do Ourense, a falta de execución é un patrón que sigue o Partido Popular. E esa infraexecución se traduce en consecuencias reais, en actuacións preventivas que non se realizan, que non chegan, en pistas que non se están a arranxar, en cortalumes que non se fan, en convenios que non se activan, e combustible que se sigue acumulando día tras día. Por eso reclamamos orzamento, pero reclamamos execución dese orzamento e transparencia desagregada por distritos, concellos e parroquias, e miro o portavoz do Partido Popular, porque levamos moito tempo, non mire hacia atrás, levamos moito tempo reclamando unha documentación que é a prevención que se realizou
no ano 2025 e en anos anteriores por distritos esas obras preventivas que o Partido Popular, o Goberno galego, se nega a facilitar a este grupo parlamentario. A moción fala de revisar axudas e incrementar cuantías e sí, as cuantías se teñen que aumentar e as axudas teñen que chegar cando fai falta, porque se falamos de axudas de emergencia, e aquí refiro ás axudas derivadas dos incendios deste verán para explotacións agrícolas, gandeiras e apícolas, incluídas liñas para a reposición de medios de produción e para a alimentación complementaria, estamos a falar de custos inmediatos, como decía antes a miña compañeira Lara Méndez, decía, o gando come todos os días, e estas axudas, moitas liñas destas axudas están sin resolver. De feito, o venres falaremos deste tema na comisión que se celebra a Comisión 7. Estamos en marzo, expedientes sin resolver, estes cartos sin chegar, non sei que ten que decir o Partido Popular. Por iso, cando a Xunta fala de millóns, como falaba outro día a conselleira de Medio Rural, pois o Grupo Parlamentario Socialista só pide unha cousa, ensinen esas resolucións, ensinen esos pagamentos, ensinen os listados, ensinen esos listados por distritos, concellos e parroquias. Un segundiño. E ademais, vostedes, en relación ao punto 4, fala do modelo de extinción e tamén da formación, e estamos de acordo, porque a Xunta sostén un modelo baseado en contratacións temporais, como son as brigadas municipais, e o volvo a repetir, mentras a Xunta fala de prevención, o que realmente fixo foi descargar nos concellos un modelo precario, fragmentado e claramente insuficiente para afrontar os incendios deste século. En relación ao punto 5, o mando único sí que é certo que existe, o problema non é o mando, o problema é como se está a coordinar os efectivos, como decía, que as brigadas que non poden traballar traballadores e traballadoras durante só 3 meses, empezando en xulio para facer prevención. Isto é papel mollado. E o plan de repoboación do interior, pois este punto, o último punto, fala dun plan de repoboamento do interior para combater ese círculo entre incendios e despoboamento, que é certo, é así, e aquí estamos totalmente de acordo no diagnóstico. Despoboamento e incendios se retroalimentan. A situación require para Ourense, concretamente, un plan integral de rehabilitación do rural, que tamén solicitou o Grupo Parlamentario Socialista, que votou en contra o Partido Popular, que sorpresa, e que pedimos servicios básicos, emprego a actividade productiva, apoio á agricultura e á gandería, silvicultura sostible, mobilidade de terras que non están a facer, moito anuncio, propaganda e nada máis, política de fixación de poboación con investimento executado. E vostedes votan literalmente a xente do rural galego. O PSDG non quere caer en debates que sean superficiais, pero esta moción trae medidas que poden ser razoables. Nós presentamos unha emenda para complementar estas peticións, porque voulle facer unha pregunta, a ver se o portavoz do Partido Popular, que despois vai intervir, contesta. Vai cambiar a Xunta de Galicia o modelo forestal galego, o modelo forestal do Partido Popular fracasado? Vai a cambiar, porque non nos chegan con 2 ceses na Consellería de Medio Rural. Precisamos dun cambio na política forestal. Precisamos que deixen a improvisación, a infraexecución, a falta de transparencia e a propaganda. Non abonda comprometer despois do lume. Hai que previr antes, non o fan, hai que planificar antes, non o realizan, hai que executar e hai que rendir contas. E, sobre todo, Ourense merece máis que propaganda, merece máis que titulares, máis que visitas da conselleira ou de Rueda despois dos incendios, merece unha política forestal seria con prevención estructural. Porque os digo unha cousa, estamos en marzo, o plan de prevención sin aprobar. Choveu moitísimo. E o que va a acontecer este verán, se as condicións meteorolóxicas son adversas, como ano pasado, pode ser moi peligroso para todos e para todas. Nada máis. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Valcárcel.
Grazas, presidente. Señorías, falamos hoxe da que foi a peor vaga de lumes de toda a historia de Galiza. Dun verán de 2025 que quedou gravado a lume na memoria de todos e moi especialmente na memoria de Ourense. Non estamos ante un episodio desgraciado máis, estamos ante a evidencia dun modelo fracasado, porque o problema non é que falten avións en agosto, o problema é que falta política forestal os 12 meses do ano. E cando se vive sen política forestal, o resultado é que arde todo. E ninguén, absolutamente ninguén, no goberno do PP asumiu a responsabilidade política. Mais alá dunha cúpula de medio rural que marchou en decembro en silencio, mentres a conselleira veu aquí dicirnos que todo se fixo ben. Quero empezar recoñecendo unha cousa. Na moción de Democracia Ourensá hai un diagnóstico que compartimos. Ourense foi o epicentro desta crise. Co seu agro, cos seus viñedos, os seus montes, as explotacións gandeiras e as vivendas golpeadas. As axudas chegaron tarde e mal. Resultaron claramente insuficientes para que moitas familias e sectores productivos pudesen reconstruir a súa vida con dignidade. Ourense non pode quedar atrás, nin na recuperación, nin na planificación do futuro. Nisto coincidimos, pero o que non compartimos é que a resposta se limite a un novo plan de choque, a unha nova partida extraordinaria para tapar a ferida, mentre se mantén intacto o modelo que nos trouxo ata aquí. Porque se algo quedou claro neste verán de 2025 é que non fallou a heroica entrega das brigadas, nin dos bombeiros, nin da xente que se xogou a vida nas aldeas. O que fallou claramente foi a Xunta. Chegouse ao verán coa pólvora posta, faixas sen limpar a tempo, maleza até as portas das casas, traballos de prevención que non se executaron cando tocaba. Levamos desde o BNG anos advertindo de que non podes ter un territorio hiperfragmentado, cunha chea de combustible fino abandonado, e pensar que con 2 decretos en xuño e 4 roldas de prensa en agosto estás protexendo a poboación. E por riba, cando a vaga de lume se instala, a resposta do PP é volver a anunciar máis helicópteros, máis bases. Señorías, isto pode dar boas fotos en agosto, pero non é unha política forestal, iso é marketing. Un monte abandonado, cheo de continuidade de combustible, é pólvora en tempo de cambio climático. A realidade é que non hai unha aposta seria pola xestión conxunta, pola multifuncionalidade, por ese mosaico agrario forestal que rompe a continuidade do lume. A Xunta presume de convocatorias e de cifras, pero non nos ofrece en ningún momento unha estratexia de país. Un día fálanos de agrupacións forestais, outro día nos conta das faixas secundarias, pero non hai un proxecto integral que diga que queremos facer cos montes de Galiza nas próximas décadas. O resultado é que son as brigadas as que pagan o prezo dun modelo que non decidiron. E todo iso, pois, dáse nun contexto que o empeora todo. Co cambio climático, os veráns son máis longos, máis secos, máis quentes, co cal as xanelas de risco alongáronse. Xa non falamos só de agosto, falamos de campañas que comenzan en xuño e que rematan en setembro-outubro, con incendios máis rápidos, máis intensos, máis difíciles de apagar. O que vivimos en 2025 non foi unha excepción irrepetible, foi un aviso moi serio da nova normalidade se non mudamos o rumbo. E o BNG
comparte a preocupación de fondo que expresaba o señor Ojea. Compartimos a necesidade de plans específicos para as comarcas máis afectadas. Compartimos a exixencia de mellorar as axudas, de reforzar os recursos e de afinar a coordinación entre administracións. Non imos nós votar en contra de medidas que poidan supor máis protección e máis investimento real para as persoas e para os territorios golpeados polo lume. Pero queremos ser moi claras, sobre todo en dúas cousas. A primeira, dirixida á Xunta. Ningunha moción borra a súa responsabilidade. Aquí non estamos ante un problema de falta de ideas da oposición. Estamos ante un problema de falta de vontade política do PP para asumir que o modelo forestal galego non funciona. O que hai é que mudalo de raíz. Non abonda con aceptar un plan de choque para Ourense, se despois se mantén un orzamento continuista. É un modelo de monte que nos vai levar á seguinte vaga de lumes. E a segunda, dirixida á democracia ourensá. Galiza non se arranxa a base de plans especiais illados, non abonda con pedir máis diñeiro para Ourense, se non se cuestiona o modelo de país que está detrás, se non se discute que modelo de monte queremos, que papel lle damos ao rural. Non hai saída ourensá para un problema que é profundamente galego. Desde o BNG levamos anos defendendo unha alternativa de país. En primeiro lugar, unha prevención de verdade, os 365 días do ano, execución real das faixas de protección arredor das aldeas, rozas en tempo e forma, priorizando onde vive a xente e onde hai máis risco. E, en segundo lugar, un novo modelo de monte, un mosaico agrario forestal, a recuperación de soutos, viñedos e terras agrarias, apoio ás comunidades de montes e a gandería extensiva, como barreiras naturais contra o lume. E, en terceiro lugar, un operativo dignificado, persoal con condicións estables e dignas, formación para incendios de sexta xeración, mando único e coordinación real entre Xunta, Deputacións e Concellos. Non se pode pedir heroísmo permanente a quen non se lle dan nin folgos nin medios. E aquí, é onde quero ser especialmente clara co Partido Popular. No verán de 2025, Galiza sufriu a peor vaga de incendios da súa historia, con máis de 130.000 hectáreas calcinadas, e megaincendios como o de Larouco, o maior do que hai rexistro, arrasando comarcas enteiras. Iso non funciona, non foi unha desgraza inevitável nin un castigo divino. Foi a consecuencia directa dun modelo do PP que deixa o monte abandonado todo o ano e que só se acorda del para sacar avións na foto de agosto. E por iso hoxe a pregunta non é cantos helicópteros máis van contratar, a pregunta é canto tempo máis vai pasar para que o Partido Popular goberne de verdade, como se o cambio climático non fose unha nota a pé de páxina, que é o que eles consideran, é como se o noso rural fose material desbotable. Porque mentres vostedes se parapetan en roldas de prensa, quen perde a casa, quen perde a explotación, quen perde o monte comunal, non son as súas siglas, é toda a xente de Galiza. En definitiva, non queremos un país que viva enlazando emerxencias, enlazando lumes, sen tocar o que hai no medio, o modelo de uso do solo, a política forestal, a política agraria, a política do rural. Queremos un rural vivo, con xente, con actividade económica, con monte coidado, con futuro. E iso exixe un cambio profundo na maneira de gobernar. Remato, o que está en xogo non é só unha campaña de lumes máis ou menos afortunada, é o futuro do noso territorio, da nosa economía, da saúde da xente, da vida no rural. Se a Xunta do PP segue sen mudar o rumbo, se segue sen unha verdadeira política forestal, a seguinte vaga de incendios non será só unha desgracia ambiental, será tamén unha inmensa responsabilidade política da que non van poder fuxir. O BNG
Estará, como sempre, ao lado das persoas afectadas, do rural, das brigadas, dun modelo de país que non resigne Galiza a arder cada verán. O que non vai estar nunca é do lado dun PP que converteu a catástrofe en rutina de goberno. Gracias. Moitas grazas. Grupo Parlamentario Popular, señor Rodríguez Conde. Gracias, presidente. Boas tardes, diputados e diputadas. Despois de escoitar as tres formacións políticas hoxe aquí representadas, venme á mente o que os profesionais dos incendios forestais denominamos Triángulo do Lume, un modelo que representa os tres elementos necesarios para iniciar unha combustión, é dicir, un incendio forestal. Este triángulo temos, por unha parte, o combustible, que é o que arde, por outra, o oxíxeno, que é o comburente, e posteriormente tamén o calor, que é a enerxía de activación. Vame permitir, señorías, un símil con este triángulo do lume que acabo de expoñer, que é o triángulo do lume político. Sí, o triángulo do lume político. Fun asignando os distintos lados aos distintos grupos. E Democracia Orensana asignelle o do oxíxeno. E por qué, señor Ojea? Pretende dar oxíxeno únicamente a unha provincia, porque é a súa prioridade, Ourense. Para nós é toda Galicia, claramente tamén a provincia de Ourense. Desde o Goberno da Xunta de Galicia tense unha prioridade moi clara: cuidar os nosos montes, protexer os espazos naturais e estar ao lado das persoas que viven e traballan no rural galego. Lévanse anos prestando atención especial á súa provincia, unha provincia que, por desgracia, sufre con máis intensidade a amenaza dos lumes. Este verán a resposta estivo á altura das circunstancias e todos os implicados deron o mellor de si mesmos nun contexto especialmente moi complexo. Pero somos conscientes de que cada campaña deixa aprendizaxes, claro que sí, e temos marxe de mellora, que é hacia onde hai que ir. Xa temos un lado dese triángulo que expoñía, que era o oxíxeno, Democracia Orensana, ora o combustible, a prevención. Aí designai ao Partido Socialista, que sempre nos ven a falar de prevención, ao Partido Popular, o PP, o Partido da Prevención, o PP. Gracias. Precisamente este Goberno volveu a incrementar de maneira clara os recursos destinados á prevención e tamén á extinción. Nos orzamentos do ano 2026 superáronse os 116 millóns de euros, dos cales algo máis de 75 millóns irán destinados á prevención, máis do 50% con respecto ao ano pasado. A política da Xunta de Galicia é moi clara. Un monte cuidado e productivo é un monte que menos arde, que arde menos. Por iso estamos a reforzar a prevención estrutural que antes se falaba aquí, que fai máis seguro o territorio, e as políticas forestais que dan un valor añadido a ese propio territorio. Nesa liña, e no ámbito da prevención estrutural, cobra especial importancia a xestión da biomasa nas franxas secundarias, que constitúe unha das ferramentas máis eficaces para protexer os núcleos de población, tal e como quedou de manifesto nesta pasada campaña.
Somos conscientes de que moitos concellos e propietarios necesitan e precisan apoio para cumprir coas súas obrigas. E por iso reforzouse o novo convenio con medidas moi concretas. Duplicouse o investimento ata 25 millóns de euros anuais. Reforzouse o apoio aos concellos de menos de 10.000 habitantes, facilitando a execución subsidiaria nas zonas de risco, cando os titulares non actúan, reducindo tempos e burocracia. Ampliouse de forma importante o número de parroquias priorizadas, ca limpeza de vías municipais e a creación de faixas naturais de protección con suministro de especies axeitadas. E tamén se mellorou a asistencia técnica aos concellos para revisar ou elaborar os seus plans municipais de prevención. Todas elas, actuacións claves para crear espazos seguros na contorna das vivendas. Tamén en prevención, as políticas forestais que dan valor ao territorio. E poñemos un exemplo, a nova liña de axudas de reforestación productiva, dotada con 8,4 millóns de euros para o 2026 e o 2027. Ao mesmo tempo, resolvéronse xa axudas específicas de prevención de danos por incendios e desastres naturais, por case 5,4 millóns, para 283 entidades beneficiarias, centradas no control da biomasa para reducir a carga de combustible no monte, que tanto falamos aquí. Outras das claves é a coordinación entre administracións. Como lles dixen xa anteriormente, o Goberno galego segue reforzando ese convenio para a xestión da biomasa e protección local. Pero se hai un exemplo de colaboración interadministrativa que funciona, señor Ojea, é a da Diputación de Ourense. O abeiro dos convenios asinados, con ela entregáronse 12 tractores con rozadoira ás mancomunidades do Ribeiro, Terra de Celanova, Carballiño e Verín. Puxéronse en marcha 16 brigadas temporais que traballaron 6 meses dende abril ata outubro. Dotouse as entidades locais de maquinaria hidrostática polivalente e formouse e se seguirá formando o persoal no centro de loita contra o lume de Toén. Este convenio aspira a ser un modelo replicable coas demais diputacións, porque traballar xuntos, señorías, fortalece a capacidade de prevención e protección do territorio. Temos xa, deste xeito, deste lado, xa dous lados do triángulo, un e dous. E, como non, o Bloque Nacionalista Galego vai da zona da calor. Un partido que tenta quentar continuamente todas as situacións dunha maneira artificial e exagerada, ca procura desesperada de conseguir votos que nunca lles chegan. E quen arrefría esta calor, señorías? Quen? Non, o dispositivo de incendios que temos na Xunta de Galicia. Un dispositivo que a día de hoxe é o máis amplio e profesional que nunca, tanto en medios humanos, materiais ou en formación. Hai que recordar que en este ano 2026, cando vostedes tiñan as brigadas 3 meses, este goberno fixo unha promesa e cumpriuna, é real. Este ano xa 1/3 do personal traballará 9 meses e outros 2/3 todo o ano. A diferencia entre uns e outros. Nos orzamentos do ano 2026 chegaremos ata os 40, algo máis de 40 millóns de euros destinados á extinción. Actualmente, o dispositivo galego conta con novas bases de unidades operativas, BUO, en medios técnicos avanzados que aumentan a eficacia, pero sobre todo a seguridade das intervencións. E se irá mellorando. Destacan a nova base aérea de Lalín, no centro de Galicia, con capacidade para 6 helicópteros, un novo aeródromo en Valga e mellores nas bases de Campiño e Antela. Ademais, o operativo contará con 2 avións máis de carga en terra, chegando a 8, e con 22 medios aéreos propios, máis de 30 sumando os do Estado. Pero, por certo, señorías do Partido Socialista, estamos a esperar as noticias sobre o reforzo dos medios do Estado, cousa rara, porque siguen sendo as mesmas que as da última década. Declaramos a emerxencia climática nos medios de comunicación e seguimos esperando as reaccións e inversións do Estado en dita emerxencia. Por seguir, tendo rematado xa este triángulo, que non me cansarei de mostralo, e os meus compañeiros xa os teñen,
o triángulo do lume político, teño que dicir que os gobernos do Partido Popular, inda que lles doe, hai anos que levan traballando en estes tres lados, señorías, en estes tres lados, pero de forma distinta como traballan vostedes, dunha maneira constructiva e real, sabendo que queda moito por facer. Para ir rematando, señor Ojea, volvo a dicirlle que a súa prioridade é Ourense, a nosa toda Galicia, incluído claramente a provincia de Ourense. Todas estas medidas que levo dicindo e citando teñen un efecto directo en Ourense, ademais de ser a provincia receptora da maioría destas axudas. 2 millóns de euros para a base de medios aéreos de Antela, 900.000 euros para o búho de Bande, 225.000 euros para reformar outras bases, é dicir, máis de 3 millóns, 6,5 para os convenios con entidades locais, 1,5 millóns de investimento no sector vitivinícola da Ribeira Sacra, máis de 8 millóns para a modernización do regadío da Limia e un longo etcétera. Os orzamentos do ano 2026 responden ás necesidades de Ourense, incluindo as axudas aos afectados polos incendios, chegando en tempo e forma con contías importantes, ata 200.000 euros por persona e solamente no caso de medio rural, sen contabilizar o resto das axudas que mobilizou a Xunta de Galicia. Cada medida, conta, e o Goberno da Xunta de Galicia conta con Ourense. Nós tamén. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Grupo autor da moción, señor Ojea. Gracias, presidente. Bueno, vou empezar agradecéndolle ao señor portavoz do Partido Popular dúas cousas. Primeiro, que o triángulo que dibuixou que sea un triángulo equilátero, que nos dá a mesma proporción aos tres partidos da oposición, o cual é genial, que se eso supón que temos a mesma visibilidade mediática, os tres, por mí encantado. E o segundo, que me asinara o oxígeno. Pois mira, a fórmula química do oxígeno é, xa sabe, o oxígeno atómico, porque vostede sabe que o oxígeno na naturaleza ten dous átomos, non? O2. Bueno, en todo caso, parecese moito a O, que é o símbolo de Ourense, entón, gracias tamén por darnos ese símbolo. Bueno, nós pensamos que é importante un plan de choque porque, tal e como os dixen, se levan restauradas 6.300 hectáreas e arderon, según o cómputo da Xunta, 130.000, lóxicamente hai que tomar unhas medidas no que queda de tempo excepcionais. Os orzamentos, lóxicamente, entendemos que hai que facer unha modificación de crédito para reasignar unha gran cantidad de diñeiro para conseguir este objetivo. Lóxicamente tamén reasignar, como dicimos aquí, adaptar os recursos humanos. O outro día me decía un experto que o 40% dos incendios de Galicia está habitualmente en Ourense, pois o lóxico sería a reasignación de brigadas tamén fora semellante, non? O 40% das brigadas que veñen reclamando os expertos debería estar na provincia de Ourense, onde máis, por experiencia empírica, se sabe que vai arder, pois é onde vai haber que reasignar efectivos, cousa que non se fai. Dicíame un experto que no distrito 14, Verín Viana, algunha vez ardeu máis que en Coruña e Lugo xuntos, nas provincias xuntas, non? O do mando único que dixemos, etc. Mire, e despois dicía que confianza podemos ter en que se este facendo de cara ao breu que ven, o que debe facerse, que xa dixen outro día que vamos ver, vamos esperar a ver o resultado, aunque non pinta nada ben a cousa, porque de entrada xa nin presentaron o Pladiga. De entrada, o Pladiga, que por lei debía estar presentado xa antes que acabar o ano pasado, está sen presentar. Pois mira, é síntoma de como vai indo a cousa por ali, non? Eu agradezo tamén o apoio implícito que sobreentendín no Partido Socialista e no Partido BNG. Lóxicamente, as súas visións do problema poden dar lugar a outras mocións ou a outras cuestións que se poden tratar en pleno en comisión, o cual ten unha ventaxa, que polo menos se siga falando
do tema dos incendios e que por lo menos siga falando, por lo tanto, da provincia de Ourense. A partida presupostaria de medio rural ten que medrar de todos os xeitos, porque, mire, están aparecendo novas cuestións. Seguindo na provincia de Ourense, as inundacións que se están producindo ali están facendo agora que, por exemplo, os nitratos que hasta agora fluían de xeito máis ou menos non como van a fluir agora que hai inundación, porque había determinadas depósitos de nitratos que iban aos acuíferos, pero que agora anegouse a Laguna Antela. O problema que xa saben vostedes do Limia e das cianobacterias e da sentencia xudicial e todo eso, vai haber que tratalo agora ainda con máis motivo, porque as inundacións xa que falou da Diputación, xa están tamén dicindo desde a Diputación de Ourense que vai haber que incrementar as axudas. O problema dos sabarís que salen hoxe falando os cazadores de que non se pode fiar todo a labor, e xa decía o outro día nunha comisión que teñen que tomarse outras medidas. Bueno, quer dicir que Medio Rural ten que incrementar o seu orzamento en moita cantidade para todos os motivos que acabamos de decir. Maior personal, maior recursos, maiores axudas, insuficientes totalmente, xa se establecemos as comparacións con outras comunidades autónomas, xa nos quedamos tamén xa cortos, non? E facerlle desde logo caso a recomendación dos expertos. Pretendo, non vamos a aceptar a cousa do Partido Socialista, non porque non nos parezca ben, sencillamente traten de apoiar a cuestión tal e como foi plantexada, e leven as sucesivas comisións ou as sucesivas plenos as cuestións relacionadas cos incendios de Galicia e de Ourense, como as vexan vostedes, que nós tamén as apoiaremos, e así, como dicía antes... Sobre a emenda, señor Ojeda. Acabo de dicir que non a acepto, pero que animo a que siga traballando nesa línea, que apoiaremos esa cuestión. Gracias. Bueno, pois rematado o debate desta moción, procedemos á votación das mocións. Pechen as portas, por favor, e comenzamos votando a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña Rosana Pérez, sobre a caída de produtividade marisqueira nas rías galegas, singularmente no que atinxe os bivalvos na ría de Muros e Noia. Non se aceptou a emenda do Grupo Parlamentario Socialista e pediu o PP a votación por puntos. Sí. Denlle voz ao escano da señora Pérez Fernández. A proposta do PSOE inicialmente era de sustitución do noso texto resolutivo e foi ao que anunciamos nós que rexeitábamos, pero finalmente o PSOE propón o seu texto íntegro como engádega do noso e aceptámolo. O sea, acepta ya como engádega? Sí, e pasaría a ser os puntos 5 e 6 do noso texto. E acepta a votación por puntos? Non. Ah, vale. Bueno, pois nada, pois entonces como xa conocen esa transacción, votamos. Votamos. Presentes. Claro. 68, afirmativamente 31, en contra 37, polo tanto queda rexeitada. Votamos a do Grupo Parlamentario Mixto por iniciativa de don Armando Ojea sobre a política da Xunta de Galicia en materia de prevención, xestión e recuperación forestal fronte aos incendios. Non se acepta a emenda do Grupo Parlamentario Socialista. Votamos. Presente 68, afirmativamente 31, en contra 37, queda rexeitada. E por último, votamos a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre o grau de eficacia das políticas do Goberno galego dirixidas a corrixir a desigualdade socioeconómica das mulleres en Galicia.
Hai unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista que se acepta. Votamos. Presentes 68, afirmativamente 31, en contra 37, queda tamén rexeitada. Remataron aquí as votacións e continuamos co punto cuarto da orden do día, proposicións non de lei, neste caso do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa de doña Paula Prado, sobre as demandas que a Xunta de Galicia debe trasladar ao Goberno Central en relación co proxecto Variante Oeste de Caldas de Reis e o acceso do Porto de Vilagarcía á AP9. Presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista e outra emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Para a defensa da proposición non de lei ten a palabra a señora Prado. Moitas gracias, señor presidente. Señorías, en primeiro lugar, quero saudar os veciños e veciñas das parroquias de Caldas, concelleiros e compañeiros e o noso portavoz e exdeputado Fernando Pérez, que esta tarde nos acompañan na tribuna. Hoxe estamos aquí para exixirlle unha vez máis ao Goberno de Pedro Sánchez e ao Ministerio de Óscar Puente que deixen de mangonear aos galegos co seu modelo low cost de infraestructuras para Galicia. Estamos aquí porque o pasado martes, cando estábamos diseñando a orde do día deste pleno, o Partido Popular de Galicia introduciu nesta orde do día unha proposición non de lei para exixir a inmediata paralización do proxecto da Variante Oeste que o Goberno de Pedro Sánchez lle impuso aos veciños de Caldas. Un trazado que ninguén lles pediu, un trazado que conta coa desaprobación dos veciños aos que vostedes nunca escoitaron. Esta iniciativa faise eco das reiteradas reclamacións dunha veciñanza a que o Goberno de España nunca quiso atender e moito menos escoitar. Unha iniciativa que xorde de estar cos veciños, de escoitalos e de atendelos. Dende o Partido Popular de Galicia, acompañados polos veciños de Caldas, pedímoslle ao Goberno de España que anule de xeito inmediato o actual proxecto da variante porque dana aos municipios afectados. E a que se redacte un novo estudo informativo para a construción dunha nova variante en torno ás estradas nacionais, a Nacional 640 e a Nacional 550, excluindo o acceso ao Porto de Vilagarcía. E cal é a nosa sorpresa? Que o día seguinte de introducir na orde do día esta iniciativa, pois o corresponsal das malas noticias do Partido Socialista en Galicia, o señor Besteiro, presentouse en Caldas. Reuniuse co alcalde e cos concelleiros do PSOE. Eso sí, cos veciños non. O señor Besteiro, non sei que lles fai tanta gracia. Failles gracia, ríense dos veciños, alá vostedes. O señor Besteiro escondeuse despois de anos ninguneándoos. En fin, no Partido Popular de Galicia estamos aquí despois dunha longa reivindicación na que si escoitamos e dialogamos cos veciños que dixeron non a unha variante exterior que ia ser unha completa desfeita para a zona. Nós non pedimos nin máis nin menos que o que se acordou en pleno, por unanimidade, e si, cos seus votos do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista. Pedimos paralizar de inmediato o proxecto que nos queren impoñer desde Madrid e que non ten en conta os graves prexuizos que lle vai causar a Caldas, a Portas e aos seus veciños. Que fixeron vostedes ata agora? Pois reaccionan únicamente cando o Partido Popular de Galicia trae esta iniciativa a pleno. Por iso, nos sorprendemos cando vemos a estampa do señor Besteiro erixido en representante do Goberno de Sánchez unha vez máis. E teñen moi pouca vergonza de mandar ao emisario do portador das malas noticias e promesas incumplidas polo sanchismo aos veciños. Non se enganen e, sobre todo, non enganen aos galegos. Vostedes teñen para Galicia
un modelo de infraestructuras patrocinado por un ministerio e un goberno a deriva. Un modelo que dentro do Partido Popular de Galicia exiximos que se acabe xa. Que se acabe empezando, neste caso, pola anulación inmediata e efectiva do trazado proposto para a variante oeste en Caldas de Reis. Queremos señorías, que esa promesa que foi vender o señor Besteiro non sexa fume. Queremos velo publicado no Boletín Oficial do Estado, porque xa sabemos en que quedan as promesas do señor Besteiro. Xa sabemos que o señor Besteiro é o que nos trae a Galicia o contido patrocinado do Goberno de España. Ata lle dou un bico a un tren. E miren que acabou a cousa, nun caos ferroviario nunca vivido antes en España nin en Galicia. Pregúntome que fan mentras critican a teórica falta de mantemento das estradas competencia da Xunta de Galicia e reclaman proxectos da Xunta, e vostedes mentras que fan? Que fan polos veciños de Caldas? Pois digo eu, impoñerlles trazados que non queren e nin sequera son quen de manter en bo estado as estradas que discurren por ese concello. Dende Galicia vimos reclamando un compromiso firme no mantemento das infraestructuras estatais. Un mantemento máis urxente que nunca. Pola contra, o Goberno da Xunta de Galicia investirá ata 2029 184 millóns de euros neste eido. E neste 2026 acada unha cifra récord para a conservación das estradas, 71,6 millóns de euros. Isto é un 43% máis que no ano 2023. E o PSDG, en lugar de compromisos que non lle corresponden, pois podería preocuparse, señorías, polo estado dos firmes da Nacional 640 e 550. Así é como está esas estradas, señorías. O Partido Socialista de Galicia perdeu a oportunidade para reclamarlle ao seu goberno que acometa con urxencia traballos de mantemento que, sen dúbida, son necesarios, xa que poñen en risco a todos os condutores que circulan por esas vías. O trazado que vostedes plantexaban supoñía derrubamento de casas, perda de negocios, perda de fincas de cultivo, perda de conexión entre as parroquias, en fin, acabar co xeito de vida para moitos veciños e veciñas. Dende o Partido Popular de Galicia queremos variante oeste, sí, pero non a que nos enviaron dende Madrid. Queremos a variante oeste proposta pola veciñanza, apoiada polo Partido Popular. Lembrolles outra vez, señorías, apoiada tamén en pleno polo Bloque Nacionalista Galego e polo Partido Socialista. Foi por unanimidade. Tamén na Deputación de Pontevedra, pero a realidade é que a proposta do trazado a día de hoxe segue vixente. Ata agora non serviron de nada as máis de 5.000 alegacións presentadas ao seu devastador proxecto. Unha movilización masiva de máis de 2.000 persoas nas rúas contra este proxecto, acordos unánimes en diferentes plenos para paralizar a iniciativa. A pregunta é, onde estaban vostedes cando toda esta xente se manifestaba? Pois vostedes non aparecían, e moito menos o Ministerio. Foron vostedes moi lentos para atender as súas demandas. Pero, eso sí, foron moi rapidiños. Outro día foi ali o señor Besteiro, anunciou que o proxecto xa estaba archivado, que non iba a haber a variante, e cando marchou, eso sí, os operarios do Ministerio foron retirar as pancartas, foron retirar as cruces e aquí non pasou nada, ao máis puro estilo de goberno autoritario. Pero miren, señorías, vostedes poden tapar as protestas, vostedes poden tapar as pancartas, eso sí, as que non son súas, as que lle gustan tanto, pero lle gustan moito cando non se refiren a vostedes. O que non poden tapar é a mentira e o fume. E mentras non se publique no Boletín Oficial do Estado, señorías, seguiremos descreendo desa paralización
que foi anunciar a pasada semana ali o señor Besteiro. Ríanse, ríanse. Nós pedimos nesta iniciativa exactamente o mesmo que cando a rexistramos e que cando a incluímos neste pleno, xa que nada ten cambiado dende a visita do señor Besteiro a Caldas a semana pasada. E miren, é o mesmo señor Besteiro que en campaña facía un vídeo parado ali collendo un ticket da P9 e decía que lo de isto con nós vaise rematar. Aquela promesa da gratuidade da P9 que todavía non é que non se conseguira, é que cada ano suben o prezo da P9. Ese mesmo compromiso que dixo o Bloque Nacionalista Galego que lle iba a arrancar a Pedro Sánchez en Madrid, que o fixo o presidente, pero bueno, de momento non o teñen conseguido outras cousas que se inventan, pero este din imos conseguilo. Non sabemos cando, porque, señorías, vostedes son moi bravos en Galicia e moi mansos en Madrid. Fixeron presidente a Pedro Sánchez a cambio de que? De nada. Vostedes teñen cero peso no goberno de España, teñen cero peso para conseguir cousas para Galicia. Nos, hoxe, dende o PPDG, pedimos o mesmo que pedimos sempre, a parálise do actual proxecto da variante oeste, que sexa unha realidade, porque os veciños non queren promesas, os veciños queren certezas. Mais nada, moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Socialista, señora Castro. Grazas, presidenta. Señora Prado, vostede non se entera, está máis perdida. Pregunto primeiro, vostede sabe onde está Caldas? Porque é que ato dubido eu se vostede sabe onde está Caldas. Porque saudou os veciños, algúns concelleiros do PP, esqueceuse de saudar o alcalde, os concelleiros de goberno que tamén están aí arriba. Bastante maleducada, ademais de perdida está vostede. E tamén dígolle que está perdida porque ten que vostede pasar a vergoña de traer aquí unha proposición no de lei sobre esta variante oeste de Caldas que, sinceramente, chega tarde. Sinto, chega tarde. E únicamente por qué? Porque a vostede dá igual a variante de Caldas. Vostede únicamente obedece o mandato do Partido Popular de Madrid, a señora Ayuso, de intentar desprestixiar o goberno de Sánchez, que é o único que lle importa. Ese cada uno que haga lo que pueda de José María Aznar, pois ben, cada uno que haga lo que pueda, pero vostede o seu facer chega tarde nesta ocasión. Porque o goberno de España xa tomou a decisión de paralizar o actual proxecto. Atendendo a que? Pois precisamente a todos o traballo que fixemos os socialistas desde os diferentes ámbitos, tanto aquí como en Madrid. Por que? Porque escoitamos a xente, escoitamos as asociacións. O Ministerio vai paralizar o proxecto actual, como dixo outro día o noso secretario xeral, José Ramón Gómez Besteiro, que, por certo, non se reuniu únicamente co alcalde, senón tamén coas asociacións. Por iso está vostede bastante perdida, señora Prado. E o Ministerio vai paralizar o proxecto actual e abrir un novo proceso para reformulalo. E esa é a realidade. E isto non aconteceu, como lle dicía, por casualidade. Aconteceu porque houve un diálogo coa veciñanza, coas plataformas e co alcalde de Caldas, o señor Jacobo Pérez, que leva meses defendendo unha solución mellor para o seu territorio. E esa é a diferencia entre nós e vostedes. Que mentres o alcalde socialista de Caldas defende un proxecto que considera perxudicial para a súa veciñanza ante o goberno do Estado, aínda que sexa do seu color político, os concelleiros de Caldas e os deputados do Partido Popular e os concelleiros do Partido Popular de Caldas dan as costas á veciñanza con algo como é o recorte á comunidade educativa do CEIP San Clemente, que votaron aquí en contra e non fixeron nada para que repuxeran todos os profesores que recortou a Xunta de Galicia. Esa é a diferencia entre nós e vostedes. Plataformas, por certo, que nosotros apoiamos dende o principio, porque entendíamos que este proxecto que ia afectar a moitas vivendas, a fragmentar parroquias e afectar tamén a empresas e a moitos empregos, non era beneficioso e non tiña un beneficio comparado co impacto que supoñía, non? E ante esta situación o Goberno de España tomou esa decisión responsable, paralizar o proxecto e abrir a porta para reformulalo, cunha nova planificación que permita desviar o tráfico da N640 ao redor de Caldas
dunha maneira menos lesiva para a veciñanza do seu territorio, porque o desvío do tráfico desa N640 é positivo, pero non desa forma. E mañá mércores, informo, porque como sabe vostede bastante perdida, o delegado de Goberno manterá unha reunión coas plataformas para concretar os seguintes pasos que se van a dar. E isto que significa? Pois gobernar, señorías do Partido Popular, escoitar, dialogar e rectificar cando é necesario, que vostedes non fan. E o Partido Popular pois, nunca estuvo porque estiveron nunca ao lado da veciñanza cando máis o necesitaba. Non estiveron nas reunións, non estiveron no diálogo co Ministerio, cousa que podería facer dende o Goberno galego o presidente Rueda e non o fixo, non estiveron nunca buscando solucións. E agora que ven? Pois o ruído e a oportunidade política agora aparecen. Aparecen agora para facer oposición ao Goberno de España e para intentar converter nun problema territorial unha campaña de desprestixio de Pedro Sánchez. Como se chama iso? Oportunismo político, que é o único que teñen vostedes. Pero mentres vostedes ian a Caldas a facer campaña, outros estábamos traballando para dar solucións reais. Porque vostede, digo eu, sigo insistindo, está moi despistada. Fala das pancartas, fala da recollida de firmas, pero quen apoiou desde un principio as pancartas, quen apoiou as movilizacións e quen apoiou a recollida de firmas? O alcalde de Caldas e todo o grupo socialista de Caldas e da provincia de Pontevedra. Polo tanto, agora deixen de enturbiar e agora que o proxecto está paralizado e toca abrir un novo proceso de diálogo, colaboren con alternativas coherentes. E ademais, hai que falar claro tamén disto. Se lle importara o territorio, non terían metido unha infraestructura clave que depende directamente da Xunta de Galicia, que leva unha década paralizada nun caixón. E refírome á autovía alternativa PO 531 a VG 47. Un proxecto que se aprobou no ano 2008 que comezou a executarse no ano 2011 e que o goberno de Núñez Feijóo paralizou en 2012 e a toda agora. Porque dende entón os proxectos caducaron, pero nin se actualizaron. Seguen nun caixón estes proxectos. Unha infraestructura que sí que permitiría conectar o porto de Vilagarcía coa AP9 sin duplicar vías innecesarias, recuperando ese corredor Curro-Baión e garantindo un acceso directo por Meis. É dicir, mellor mobilidade, máis competitividade para o porto e moito menos impacto no territorio. Pero non, eso non o piden o Partido Popular, porque como ten que facer a Xunta, eso non importa, non? E por iso os socialistas, nos registramos esta emenda. Registramos esta emenda que sí solucionaría o problema de conectividade existente e que, se non aceptan, pois imos insistir traendo unha batería de iniciativas exixindo a Xunta pois que recupere este proxecto da VG 47 e o actualice e retome a súa tramitación de inmediato. Porque se algo se queda claro é que os socialistas escoitamos e que actuamos. Paralizamos a variante oeste para abrir un proxecto dialogado. E agora, pois, tócale traballar o señor Rueda, un traballo coa súa comarca recuperando esa VG 47 e deixando de bloquear unha infraestructura estratégica para ese territorio. Porque, señorías do Partido Popular, mentre uns escoitamos e resolvemos problemas, outros levan anos paralizando proxectos e negándolle oportunidades a esta comarca. Ademais, vostede, señor Prado, non se preocupe, que o ridículo non só fixo vostede, tamén o fixo o señor Pazos. Máis ridículo que acudir o día despois e decidir montar unha pequena escenificación ali en Caldas, xusto cando o problema xa estaba resolto, pois pensábamos que non o podía ninguén superar, pero hoxe o superou vostede aquí. O pasado xoves, cando vimos o portavoz do PP desplazarse a Talín, non? A verdade é que é bastante cómico chegar tarde a todos os sitios e intentar apropiarse dun debate cando xa está encamiñado. Teñen que espabilar, xa están contaxando esa tendencia esa de Madrid de chegar tarde a todos os lados, esa tendencia do señor Feijóo, e mentres vostedes estaban facendo fotos e intentando alarmar a veciñanza, outros estábamos falando coas plataformas e traballando co goberno para buscar unha solución real. Por iso, ademais, eu recomendaría unha cousa ao Partido Popular, e xa conclúo, que non perda tanta enerxía en Caldas, porque a historia política deste concello está bastante clara, e despois de casi 47 anos das primeiras eleccións municipais, Caldas xa demostrou sobradamente que é un concello profundamente socialista. Polo tanto, deixen de enturbiar, deixen de marear, e ademais non só é un concello históricamente socialista, senón que seguirá sendo, porque hai canteira e relevo, e así o demostrou o alcalde Jacobo Pérez, que estivo ao lado da veciñanza, que soubo escoitar e foi capaz de loitar por os intereses dos seus veciños e conseguir que se paralizara ese proxecto. Nada máis e moitas gracias.
Moitas gracias. Quenda do Bloque Nacionalista Galego, señor Vara. Para comezar, queremos enviar un saúdo e un recoñecemento a gratitude en nome do BNG para a veciñanza de Caldas e tamén de Portas, que foi coa súa mobilización exemplar quen conseguiu parar este proxecto, que é un proxecto absolutamente aberrante e disparatado. Claro, agora asistimos aquí ao espectáculo un tanto bochornoso de uns e outros intentando poñerse medallas, pero o mérito de todo o que se conseguiu é da xente que se mobilizou, que se organizou, que fixo reunións, que dedicou horas, que recolleu alegacións, que fixo asambleas, que encheu as estradas de motivos de protesta para chamar a atención. Ese é o verdadeiro traballo que hai que recoñecer aquí e non poñerse medallas que non corresponden. En todo caso, nós queremos darlle unha calorosa, porque somos a xente da calor, non? Como se dixo antes, unha calorosa benvida ao Partido Popular á protesta e á manifestación. Parece que vostedes agora descubriron o valor da protesta e da pancarta. Deberían practicar moito máis a pancarta, a mobilización e a manifestación e non poñerse como fan habitualmente do lado dos poderosos, porque vostedes poñense sempre do lado dos poderosos, sexan Altri, sexan Trump, sexan Netanyahu ou os abusóns de turno. E miren, este proxecto desta variante de Caldas, que debería conectar a Nacional 640, é dicir, esa estrada que atravesa en diagonal Galiza desde Vilagarcía ata a Mariña, e a 550, que é a estrada norte-sur de Santiago a Pontevedra, pois leva prácticamente 20 anos proxectándose e aínda non se fixo realidade. Hubo un primeiro proxecto alá para o 2007, agora no ano 2023 o Goberno Central, o Ministerio de Transportes, de Óscar Puente, por certo, non de Óscar López, licitou este estudo informativo e vemos que presentan unha alternativa escollida que é absolutamente delirante, aberrante e tremendamente destructiva, que costou nada menos, por certo, que 600.000 euros. 600.000 euros que se lle pagaron a Eptisa, que é a mesma consultora de cabeceira tamén da AP9 e do Partido Popular, como sabemos. Pois ben, por que o BNG rexeita esta alternativa presentada polo Goberno Central? Pois por tres motivos principais. O primeiro é que supón un descoñecemento absoluto da realidade, porque se vostedes viron o trazado é absolutamente disparatado, intenta facer unha escabechina auténtica atravesando núcleos de poboación, dividindo núcleos de poboación, tirando casas e facendo unha auténtica desfeita alrededor de todo o territorio entre o límite de Vilagarcía e Vilanova con Caldas ata o entorno sur do casco urbano de Caldas. En segundo lugar, rexeitamos esta proposta pola absoluta falta de diálogo, porque vostedes agora presumen uns e outros de diálogo, pero por parte do Goberno Central non hubo ningún momento diálogo, negociación e buscar acordos coa xente, senón que presentaron unha alternativa que encontrou o rexeitamento unánime, mayoritario, masivo de toda a xente, tanto de Caldas como de Portas. En terceiro lugar, polo custo desproporcionado, é que vostedes plantexan unha alternativa ao Goberno Central que supón un custo de investimento enorme e que vai crear máis problemas dos que pretende resolver. Polo tanto, un auténtico disparate. E desde o BNG estamos convencidos de que hai solucións máis lóxicas e máis razonables. E por iso presentamos as nosas emendas, que son emendas constructivas para incorporar, para engadir a proposta que nos trae aquí o Partido Popular. A primeira proposta que traemos é aproveitar algo
do que se pode aproveitar do estudo informativo para propoñer unha ronda urbana que ten un trazado bastante asumible, cos cambios que haxa que facer, que conecta 640 coa Nacional 550 e que permita cunha estrada de borde, con tipo avenida, cun tratamento obrando, sen barreiras, como está previsto tamén nesta parte do estudo informativo, que permita cun tráfico calmado desviar o tráfico desde a 640 a parte sur de Caldas na 550, evitando o gran problema que ninguén falou aquí. Non sei se pasaron vostedes habitualmente polo núcleo urbano de Caldas que está inzado, depende tamén dos días e das horas do día, de tráfico pesado, de tráfico de camións que é absolutamente insoportable e que é algo que hai que resolver con urxencia porque é insufrible. Este é o grande problema que temos que resolver e pódese facer con esta ronda urbana. E despois resolver o problema máis de fondo que a conexión do Porto de Vilagarcía coa P9, tamén unha vía, digamos, de borde máis externa de toda esta zona, que se pode resolver con dúas propostas que nós tamén incluímos na nosa emenda. A primeira é liberar de peaxe o treito entre Carracedo, na zona norte de Caldas, e a propia Caldas, o enlace de Caldas, facendo unha reforma dese nó de Carracedo de maneira que poida ser un nó de dobre entrada e saída, non como está agora, que só é de saída indo desde Pontevedra e de entrada vindo desde Pontecesures ou desde Valga. Iso sería bastante asumible, non tería un gran custo e permitiría resolver unha parte importante deste tráfico de paso que agora está atravesando Caldas. E, ademais disto, efectivamente, estudar a viabilidade e a construción desa autovía A47 que no seu día aprobou a Xunta de Galiza, que curiosamente empezouse a planificar no 2008, empezouse a construir no 2011, hai feitos 2 kilómetros desde este gran nó de Curro, non, na autovía de Salnés, un tramo de 2 kilómetros que acaba en ningunha parte. E saben vostedes cantos investiu neste tramo de 2 kilómetros? Digo para os vos xestores, non? 13,5 millóns de euros en 2 kilómetros dunha autovía que nunca se utilizou. Son vostedes os vos xestores, o partido do dispendio, do malgasto, do despilfarro, o Partido Popular que tirou literalmente os cartos ao lixo porque esta obra leva paralizada desde o ano 2012. Unha auténtica vergoña. E miren, veñen vostedes a poñerse medallas, desde logo, nós o que lle decimos é que o goberno é o goberno, e o partido é o partido, e os anuncios das obras teñenos que facer os gobernos, non os representantes dos partidos, porque senón iso é unha auténtica fraude, é unha estafa. E criticámoslo fagan a uns e fagan a outros, non temos ningún problema con iso. O que queremos repetir unha vez máis é que o mérito de que se paralizase este aberrante proxecto é da xente. Esa mobilización exemplar que votou abaixo esa proposta. E iso é unha boa noticia, porque demostra que a mobilización social, que a implicación da xente pode cambiar as cousas, como conseguimos con Alti, por certo, tamén. Pero, ollo, o problema importante, o problema de fondo está sen resolver. O problema de fondo é que hai que sacar ese tráfico pesado do medio das rúas de Caldas. E para iso o BNG trae aquí hoxe propostas construtivas e propostas en positivo que agardamos que acepte. Moitas grazas. Moitas grazas, señora. Voceiro do Grupo Parlamentario Mixto, que renuncia ao seu turno de intervención. Ten entón novamente a palabra a autora da proposición non de lei, a señora Prado del Río. Gracias, presidenta. Bueno, sacou aquí a Ayuso, a Aznar, a Feijóo. O que non nos sacou, señora Castro, é a publicación no Boletín Oficial do Estado de que se paraliza esa variante. Eso non o teñen, señorías, eso non o teñen. E eu alégrome de que mañán se reúnan co delegado do Goberno, espero que para non mentirlles máis aos veciños e veciñas, e claro, e di que por que non vai o señor Rueda? Hombre, é que non deixan ni siquiera ir aos representantes dos grupos
municipais, nin o Bloque, nin o Partido Popular como para ir ao señor Rueda. Mire, señora Castro, a que lle teñen medo? Por que non deixan ir aos representantes da cidadanía? E claro, é que vostede ven aquí a falar de facer o ridículo. Hombre, a que parece que hai tempo que non vai por Caldas é vostede, porque Caldas xa é azul. Xa é azul, sabe, temos 6 concelleiros e vostedes 5. Temos máis do 47% dos votos e vostedes o 35,7%. Señora Castro, hai tempo que Caldas non é socialista, aínda que teña un alcalde socialista. Os veciños e veciñas de Caldas votan maioritariamente ao Partido Popular. Por algo será, señora Castro. E mire, como é iso que estiveron cos veciños dende o primeiro momento? Vostede sabe que a alegación masiva que presentou o Partido Socialista non lle firmaron os veciños? Sabe cal firmaron? A que plantexaba o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Popular. Esa sí que a firmaron. Porque que pedían vostedes na súa alegación? Pedían pagarlles máis cartos, pero eso sí, non renunciar á variante, que era o que querían os veciños. E iso é o que traemos hoxe aquí a esta iniciativa. O que se votou no Concello de Caldas e o que se votou na Deputación de Pontevedra. Señor Bará, vostede ven aquí con un montón de dibuxos e de variantes e de traxectos e de proxectos, pero mire, fale cos seus concelleiros en Caldas, fale cos seus compañeiros da Deputación de Pontevedra e o proxecto que queren os veciños é o que nós traemos hoxe aquí. É o que se votou por unanimidade, tanto no Concello como na Deputación. Vostede pode traer aquí e pintar todo o que queira, pero eso non é o que queren os veciños, señorías. Mire, señora Castro, claro que vexoxes moi preocupados co que inviste o Goberno galego en Caldas. Pois mire, sí, voulle recordar algúns proxectos que impulsou a Xunta ali. A ampliación do IES, sí, falaba vostede da educación. Voulle falar da educación. Ora toca escoitar. Mire, a ampliación do IES Aquis Celenis, máis de 5 millóns de euros. A segunda obra de maior cuantía en 2025 en toda a provincia de Pontevedra. A ampliación do comedor do Colexio Alfonso VII. E a reforma integral do CEIP San Clemente, ese que lle preocupa tanto. Sabe canto? 600.000 euros, señora Castro. Os 3 centros públicos de Caldas de Rei executando obras de mellora de forma simultánea. O proxecto dun novo centro de saúde de máis de 7 millóns de euros, que, por certo, está pendente de que o Concello cumpra cos seus compromisos. Xa que está aquí o alcalde, pois eu lle pido, señor alcalde, que cumpra cos compromisos para que poda ser unha realidade o centro de saúde de Caldas. As concentracións parcelarias de Saiar, Godos e Bemil con importantes investimentos, medidas de apoio á Asociación de Comerciantes de Caldas, a reforma integral dos edificios dos xulgados e moitas outras. Mire, señorías, hoxe estamos aquí para pedir que se fagan as cousas como queren os veciños, non como quere nin o Bloque, nin o PSOE, nin o PP, como queren os veciños. En este caso, o Partido Popular está poñendo voz neste hemiciclo aos veciños e veciñas de Caldas de Rei. E agardamos sobre as enmendas. Pois mire, sobre as enmendas, a verdade é que o Partido Socialista diga que vai a eliminar un proxecto para o que supostamente ten orzamento o Goberno de España e di que o vai anular, pero que o faga a Xunta e que faga outra cousa, pois, hombre, non, se queren que a Xunta faga cousas ali, xa acabo de dicir unhas cuantas. Faremos moitas máis, seguro que fan falta moitas cousas en Caldas, pero vostedes asuman un novo proxecto para a variante de Caldas e nós aí estaremos sempre que estén de acordo os veciños e veciñas de Caldas. Mais nada, moitas gracias. Continuamos coa seguinte proposición non de lei do Grupo Parlamentario Popular de Galicia por iniciativa de don Rubén Lorenzo Gómez e 8 deputadas e deputados máis sobre a demanda que a Xunta de Galicia debe trasladar ao Goberno Central co fin de que teña en conta as reclamacións de Galicia para as seguintes fases de elaboración da planificación ata 2030 da rede de transporte de enerxía eléctrica. A esta proposición non de lei presentáronse as seguintes enmendas: unha do Grupo Parlamentario Socialista de Galicia por iniciativa de dona Patricia Iglesias Rei e outra do Bloque Nacionalista Galego por iniciativa de don Xosé Manuel Golpe Acuña. Para defender a proposición non de lei, ten a palabra o señor Lorenzo.
Gracias, presidenta. Señorías, hoxe tratamos un asunto que debería ser unha prioridade de Estado, a planificación da rede de transporte eléctrica. E digo debería porque unha vez máis Galicia está condeada a chegar tarde, porque o Goberno central chega tarde e chega mal. O proceso de planificación 2530 comezou en decembro do ano 2023. Estamos en 2026 e seguimos en a planificación aprobada. 3 anos de retrasos, de improvisacións e de parches. 3 anos nos que a industria galega e o Goberno galego levan pedindo capacidade de conexión e 3 anos nos que o Goberno de Pedro Sánchez responde con silencio ou con migallas. Porque as modificacións aplicadas á planificación 21-26 tampouco serviron de nada. A segunda delas, a raíz do apagón do 28 de abril, incluíu 65 actuacións e só 2 viñan para Galicia. 2 actuacións que nin aumentan a capacidade industrial nin a renovable. Simplemente corrixen erros que nunca deberon existir. Polo tanto, podemos concluir que o que fai o Goberno de España con Galicia non é planificación, é abandono. Mentres tanto, o Goberno Central presume de transición ecolóxica, de renovables, de hidróxeno verde e ata presume de repotenciación eólica. Iso sí, logo de recurrila ao Constitucional cando a promovemos dende Galicia. Dicía que o Goberno presume de discurso sostible, pero a realidade é que non está poñendo a rede necesaria para que nada diso sexa posible. Eu pregunto, que pasaría en Galicia se mañá se producise o desbloqueo xudicial do sector eólico? Que pasaría con esos 6.300 millóns de euros en inversión industrial se se deixaran de estar paralizados? Quen sería o responsable de que non se puidesen evacuar eses 3.000 megavatios que o sector eólico ten sobre da mesa á espera dese desbloqueo? Miren, señorías, segundo a Axencia Internacional da Enerxía, hai que investir 0,7 euros en redes por cada euro en renovables. España só inviste 0,45. E así non hai transición enerxética que funcione. E así non hai industria que se poida instalar. E así non hai territorio que poida competir. Pero a discriminación a Galicia non é só cuantitativa, tamén é cualitativa. A proposta de planificación asigna a Galicia 367 millóns de euros, o 2,8 do total estatal. Ollo, pero se descontamos actuacións herdadas ou xa executadas, o investimento real para Galicia é de 215 millóns, é dicir, o 1,6% do total. Pero que no período 2015-2020 Galicia recibía un 6,7%. Agora estánnos a outorgar menos da cuarta parte. Dende logo, señorías, calquera que se diga que defende os intereses de Galicia non pode tragar con este ninguneo. E vendo a emenda socialista da señora Iglesias, queda claro quen traga aquí. A situación é, a todas luces, inxustificable. Mais aínda, tendo en conta que isto ocorre mentras que Galicia aporta un 8,8% da xeración eléctrica do país e ata o 29% de toda a hidráulica estatal. Señorías, isto non é un desaxuste administrativo nin un mal cálculo. Isto é unha decisión política consciente e fronte a esa decisión este Parlamento debe falar con voz firme. Galicia non acepta esta discriminación e Galicia reclama a súa rectificación inmediata. Aquí quero ser moi claro. O que está a facer o Goberno de España coa provincia de Lugo é unha irresponsabilidade histórica, señorías. Fíxense,
Este é o mapa da planificación actual. Se se fixan, o oeste e o centro de Lugo non teñen ningunha soa subestación de transporte. Ningunha. Absolutamente ningunha. Iso significa que calquera proxecto industrial que queira instalarse ali, por moi estratégico que sexa, non pode conectarse. Inda incluso calquera proxecto que tivese esa nova licencia que se inventou a letrada señora Iglesias, a licenza social. Incluso se tivera esa licencia, señora Iglesias, que xa nos ten pendente aínda de explicar de que se trata, non podería conectarse en Lugo. Significa incluso que proxectos de hidróxeno verde, de centros de datos, de industria agroalimentaria ou forestal quedan directamente excluídos da provincia de Lugo. Significa que a provincia de Lugo queda totalmente desconectada. E, señorías, unha provincia totalmente desconectada é unha provincia condeada. E para que quede claro, ese nivel de desatención traio datos. Galicia solicitou máis de 8.000 megavatios de nova capacidade de demanda. O Goberno só concede 1.899, é dicir, o 23,7%. Polo tanto, o Goberno só atende unha de cada 4 necesidades reais de Galicia. O outro 76% sen resposta. E sen resposta queda tamén, señorías, o futuro industrial da provincia de Lugo. E o máis grave é que hai quen se fachendea de parar o proxecto de Altri, mentres aplaude que o Goberno deixe a provincia de Lugo literalmente fora de xogo. Porque con tal de colgarse esa medalla de cartón e tumbar un proxecto, o portavoz do PSDG nesta Cámara, lucense, é capaz de desconectar toda a provincia e condeala a non ter industria de ningún tipo durante a próxima década. Para el, esa medalla de cartón é tamén para quenes lle aplauden. Iso sí, a medalla de cartón terá a él, mentres que non lle arranque das mans, a portavoz do BNG ausente, que para iso sí que compiten. Compiten para iso, pero non para que Galicia avance. Vostedes van a pasar a historia por traballar para deixar Lugo ás escuras. E non por falta de potencia, señorías, sino por falta de responsabilidade. E aquí é onde entramos no que realmente doe. O PSDG non só non protesta, sino que xustifica esta discriminación. Non hai máis que ver, insisto, a súa emenda, señorías. Cada vez que o Goberno central nos recorta, o PSDG cala. Cada vez que o Goberno central nos discrimina, o PSDG cala. E agora que o Goberno central desconecta a Lugo, o PSDG non só cala, sino que encima inda saca peito desta situación. Porque para o PSDG, antes que Galicia está Pedro Sánchez. Antes está o seu partido que o seu país. E antes están os sillóns que a coherencia co discurso. E isto, señorías, é totalmente inaceptable. E mentres o BNG presume de defender Galicia, arrógase ser a voz do país e presume de ser o muro contra os agravios a Galicia. O problema é que o BNG cala onde realmente debería de alzar a voz, que non é en este Parlamento. Cala porque sostén o Goberno Socialista de Madrid, cala porque non quere incomodar ao socio, e cala porque cando hai que escoller entre Galicia e Sánchez, vostedes tamén escollen a Sánchez. E calan tamén porque cando hai que escoller entre sillóns e oposición, xa saben o que vostedes escollen, verdade? E mentres vostedes calan, vou rematando, Presidenta, Lugo queda sen subestación. E mentres que vostedes calan, Galicia asígnaselle un pírrico 1,6% do investimento. Hoxe, nós non pedimos nada extraordinario, pedimos o que é xusto, un investimento acorde á nosa xeración eléctrica, capacidade para atraer industria e crear emprego, unha rede que permita evacuar renovables e desenvolver bombeos reversibles, un mecanismo áxil para conectar proxectos estratégicos e, sobre todo, que ningunha, absolutamente ningunha parte de Galicia quede atrás. Galicia non pode permitirse outros 10 anos de discriminación. Non pode permitirse perder oportunidades industriais.
E mentres uns calan, nós falamos. E mentres uns obedecen, nós defendemos. E mentres uns miran para Madrid, nós miramos para Galicia e por Galicia. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Socialista, señora Iglesias. Grazas, presidenta. Boas tardes a todos e a todas. Vou empezar desmontando o relato e o bulo do Partido Popular de Galicia, que intentan instalar neste debate. Galicia non se desenchufa, Lugo non se desenchufa. O que se desenchufa é un proxecto concreto, señor Lorenzo, Altri. Ese non veu da man do Goberno de España. Iso hai que dicilo tamén alto e claro a todos os galegos e as galegas. Un proxecto contaminante, inviable e sen encaixe nun modelo industrial sostible que necesita Galicia. Porque deixan evidencia algo que cada vez é máis claro. O problema non é a nova planificación enerxética que se está a tramitar, é que realmente que responde á seguridade da rede, os modelos industriais maduros, non especulativos, a entrada de renovables, o almacenamento enerxético. O problema é que en Galicia non ten unha política industrial recoñecible e está sumida nun caos eólico pola falta de planificación e pola ausencia dunha política de transición enerxética en 17 anos que leva o Goberno do PP na Xunta de Galicia. Iso é a realidade. E logo está esa confrontación por sistema. Todo é culpa de Pedro Sánchez. E dixen, señor Lorenzo, estamos aquí no Parlamento de Galicia. Supoño que estará facendo puntos ao mellor para ir ao Congreso dos Diputados. Eso sillón do que fala. E despois está a incoherencia da conselleira de Economía e Industria, a señora Lorenzana, cando foi a Madrid o pasado 23 de setembro, reuniuse co secretario de Estado de Enerxía e saiu dicindo que estaba razoablemente satisfeita coa nova planificación. Encantada, contenta, pero cando volveu a Galicia, de repente a planificación converteuse nun fracaso que condenaba a Lugo ata 2030 sin proxectos industriais. Entón eu pregúntome, con que señora Lorenzana nos temos que quedar? Que a que vai a Madrid está satisfeita, coa que chega a Galicia e de novo monta a campaña de confrontación por sistema? Que pasou polo medio? Realmente chamaronlle desde San Caetano ou ben desde Génova 13, porque foi demasiado branda, señor Lorenzo, porque a contradición é tan evidente que xa ni siquiera intentan disimulala. E logo está, pois ireino tantas veces como sexa necesario, Galicia non se desenchufa, que quede claro, e sobre todo porque a planificación non perxudica a Galicia, reforza Galicia. A realidade é a seguinte na nova planificación. Duplícase prácticamente a capacidade do sistema eléctrico galego para novos consumos industriais maduros, non especulativos, nas zonas de transición xusta, para o almacenamento enerxético, para a conexión da eólica mariña. Incorpórase na nova planificación alrededor de un centenar de novas posicións e mellora nunha treintena de subestacións eléctricas para garantir precisamente a seguridade do suministro. Ademais, a planificación vixente xa foi adaptada para incorporar novos proxectos estratégicos como a nova infraestructura Novo Vigo, 72 millóns de euros na modificación sustancial da planificación vixente necesaria para conectar o proxecto de Estelantis. E tamén hai reforzos en Lugo. Hai reforzos en Lugo, señor Lorenzo, en Xove, en Boimente, en Ludrío. Esos concellos non pertencen a Lugo? Non pertencen a Lugo, señor Lorenzo. Esas infraestructuras non serven para atraer industria. O único que lles interesa é manter vivo o relato victimista de confrontación por sistema pola súa falta de política industrial e enerxética no noso país. Porque a realidade voulle dicir cal é. Os PIEs, os proxectos industriais estratégicos, os 18 PIEs declarados polo Consello da Xunta, todos en estado crítico. Están metidos na UCI, señor Lorenzo. A realidade é demoledora. 18 declarados, cantos executados?
Ningún, señor Lorenzo, ningún. Todos parados, todos convertidos nun exercicio de propaganda institucional, que iso a Xunta é un as. Señorías do PP, non escondan o seu fracaso absoluto en política industrial detrás dunha crítica á nova planificación enerxética, porque se lles ve moito o plumeiro, confrontar por sistema e facer oposición a oposición. Voulle dicir quen está realmente invertindo en Lugo, porque os datos matan relato. Bueno, lembremos que tamén o Goberno galego na última fiscalización do Consello de Contas do Fondo de Compensación Interterritorial, 0 euros para a provincia de Lugo, precisamente un fondo pensado para favorecer a cohesión territorial entre territorios. Dígolle máis, segundo os datos de investimento público do Goberno de España, sabe cando invertiu o Goberno de España na provincia de Lugo, señor Lorenzo? 294 millóns de euros, 294 millóns de euros. E digolle, ademais, proxectos empresariais concretos. Norvento Enerxía, 28 millóns para a innovación industrial, Aluminio Español, máis de 26 millóns de euros para a industria electrointensiva, Ignis, 15 millóns de euros en proxectos enerxéticos, Grupo Lence, 4 millóns para a modernización industrial, Tableros Hispanos, case 8 millóns para a mellora productiva. E podería seguir, señor Lorenzo, porque estes son datos, rigurosidade. Porque o investimento é iso, apostar polo tecido productivo en Lugo, non discursos, non propaganda, investimento real. E o Goberno galego, nada de nada. Iso sí que é unha irresponsabilidade histórica do Goberno galego do PP. E logo están tamén, e quero tamén poñer aquí de manifesto, o aeródromo de drones de Rozas. Porque mentre isto ocurre, 294 millóns de euros invertidos polo Goberno de España na provincia de Lugo, esos son datos, non ese aeródromo de drones en Roda, que va a ser o gran polo tecnolóxico de Galicia. Leva investidos millóns e millóns de euros públicos, eu xa perdín a conta, e a pregunta é moi sinxela. Cantas empresas tecnolóxicas instalaron en Rozas, señor Lorenzo? Cantos proxectos industriais consolidados existen ali? Cantos empregos estables se xeraron ali? Porque a sensación que ten a provincia de Lugo, en Rozas, é que hai moito diñeiro público enterrado baixo terra pola Xunta de Galicia e poucos resultados en riba da mesa. E de novo anuncios da conselleira, cambio de guión. Imos convertir Rozas cara a defensa e a seguridade. Eu pregúntome, quedará de novo? Son anuncios como todo o que fai o Goberno galego. Logo, o caso Altri, o proxecto estrela do señor Rueda, que seguimos en coñecer o memorándum secreto asinado polo Conselleiro de Economía e Industria e o CEO de Altri, ese que di a conselleira que non coñecía, pese a ser presidenta da Sociedade Impulsa, e o señor Rueda di que coñece, pero que non vai facer público. Pois, evidentemente, a pregunta, como dixen hoxe a mañán, é inevitable, puxéronlle a alfombra vermella ao proxecto de Altri. O arquivo non é a denegación definitiva do proxecto, é gañar tempo. Por iso as preguntas son inevitables, a ver se me pode responder na súa réplica final. Van denegar definitivamente o proxecto de Altri? Van restaurar plenamente a protección ambiental na Serra do Careón? Van desclasificar o memorando de Altri, señor Lorenzo? Van denegar a declaración ambiental estratégica ou a concesión de augas pendente tamén na Xunta de Galicia? Ou van seguir instalados na ambigüidade permanente? Por tanto, xa remato, Galicia, quero ser clara, a primeira que Galicia non se desenchufa nesta planificación, o contrario é mentir, bulos e falacia. O que se desenchufa é o único proxecto industrial que defendía o señor Rueda, presidente da Xunta de Galicia, o proxecto Altri, e gracias ao Goberno de España. Os 18 PIEs anunciados e declarados polo Consello da Xunta, todos na UCI, sin executar, señor Lorenzo. Esa é a realidade. A nova planificación eléctrica reforza Galicia para a transición xusta, para proxectos industriais maduros, para almacenamento enerxético, para a conexión de eólica mariña, seguridade do suministro, máis de 100 reforzos e máis de melloras en 30 subestacións eléctricas. Mentre o Goberno de España inviste case 300 millóns de euros no tecido productivo de Lugo, o Goberno galego segue sen ofrecer unha soa estrategia industrial para a provincia. E isto, señorías, é o verdadeiro problema, a falta de planificación industrial
e de transición ecolóxica no noso país. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. Quenda do Bloque Nacionalista Galego, do Grupo Parlamentario, señor Golpe Acuña. Grazas, presidenta. Boa tarde, señorías. Resulta canto menos curioso que o Partido Popular trae hoxe unha iniciativa na que se pide que outros fagan, non? Na que se demanda a outro goberno que actúe en materia enerxética, non? Na nosa visión, o que se debería solicitar, o que se debería pedir é soberanía. Importante isto da soberanía, importante isto de poder tomar decisións por nós mesmas, non? Non só no campo de enerxía, de feito, para un goberno isto debería ser un dos seus principales motivos. Porque se non exercemos esa soberanía, o espolio dos nosos recursos enerxéticos dan lugar á desigualdade e dan lugar á pobreza. E permítame recordarlles a enquisa da EAPN que dice que no 2025 un 15% da poboación do noso país está en risco de vulnerabilidade enerxética. Unhas 300.000 persoas nun país excedente de enerxía, nun país que non deixa de ser unha colonia enerxética. Este colonialismo enerxético que Galicia ven de sufrir dende fai máis dun século e que hoxe o Partido Popular pon aí de relevo, de soslayo, no seu ton de víctima nesta demanda, é algo que Galicia comparte con outros territorios do mundo, con outros nacións da terra. Nacións que ven como o imperialismo utiliza calquer excusa, chámase armas de destrucción masiva, chámase narcotráfico, chámase amenaza nuclear, para inventarse guerras co único obxectivo de apoderarse de recursos estratégicos, nomeadamente de petróleo e de gas. E por esta especie de simbiose que presenta Galicia como colonia enerxética con estes estados que son atacados polo imperialismo do petróleo yanqui, coido que é de xustiza decir dende este estrado, máis unha vez, un rotundo non a guerra e imperialismo nunca máis. E seguindo a falar de soberanía, compre sinalar que a planificación da rede eléctrica é unha competencia exclusiva do Estado, está recollida na Lei do Sector Eléctrico na 24/2013, e o Goberno resérvase todas as funcións de definición de rede, de planificación de rede, reservándolle ás comunidades autónomas un papel consultivo. Emisión de informes e de participación en trámites de audiencia e pouco máis alá. Neste punto, permítame lembrarlles que a comenzos da presente legislatura, creo que foi no segundo período de sesión, se mal non recordo, o Bloque Nacionalista Galego levou unha iniciativa á Comisión de Industria e Enerxía solicitando, entre outras cousas, a transferencia das competencias en planificación das redes enerxéticas, de gas e electricidade. Lembro perfectamente que o Partido Popular votou que non a esta iniciativa. E lembro perfectamente un comentario dun portavoz do Partido Popular que me dicía: pero, home, como pides eso da planificación? Co lío que é eso, que planifiquen en Madrid. E así temos un goberno que non ten poder de decisión sobre os investimentos que se deben facer na rede de transporte eléctrico e, polo que se ve, tampouco quere telos, limitándose a mandar recados de Madrid como esta iniciativa que traen hoxe a este Parlamento, non? O Partido Popular ven hoxe á Cámara a chorrarse de que Galicia recibe pouco investimento, un 2,8%, non? Que non temos un crecemento na rede, confundindo tamén ou ignorando o que é o crecemento vegetativo dunha rede, que non podemos estar todos os anos invertindo o mesmo, senón acabaremos cada un de nós con un poste eléctrico no noso xardín. O crecemento ten que ser de acordo á demanda e sostible. Pero, sen ánimo de gobernar a súa casa, permíteme utilizar un argumento que vostedes nos repiten a nós moitas veces, así que compre lembralles que o Partido Popular ten no Goberno do Estado, no Congreso do Estado, 13 deputadas e deputados galegos. Utilicen esa posición de número para levar ali esas demandas. E voulles dar un lema para que poidan levarse de regalo esta tarde. Fagan algo en Madrid e deixen de chorar aquí. Hai ademais un silencio nesta proposición que non podemos deixar pasar. O Partido Popular menciona de pasada, de esguello, que o proceso de formación pública, o que hai que someter esta planificación enerxética, inclúe o estudio ambiental estratégico na planificación. Menciona e despois pasa del.
Nós creemos que o estudio ambiental intersecto, lógicamente, non é un trámite menor, non é cubrir un formulario, é, ou deberá ser, o corazón do proceso. É o instrumento que predetermina e determina por onde e por onde non poden transcorrer as liñas e as redes, o que establece as alternativas viables, o que analiza os impactos acumulativos sobre os ecosistemas, as medidas que han de protexer espazos de Rede Natura 2000, as zonas de especial protección para aves, ríos e montes que foron e están sendo escenario de conflitos sociais moi serios precisamente por culpa de infraestructuras enerxéticas mal planificadas. E tamén compre lembrar, por enésima vez, que temos pendente de ampliar a Rede Natura 2000. Sempre vou lembrarse disto porque a falta de definición dos espacios protegidos tamén provocan incerteza e inseguridade. E aquí no noso país sabemos ben o que significa que a enerxía se planifique sen mirar ao territorio. Sabémolo nos concellos que recibiron parques eólicos sin participación real das comunidades, sabémolo nas terras que foron cruzadas por tendidos en alternativa estudada, e agora o Partido Popular presenta-nos unha proposición que pide desenvolver e acelerar a rede de transporte eléctrico e non di unha palabra sobre como se vai facer, se iso se vai facer de forma compatible co territorio e con que garantías e con que controis. O BNG considera que calquera demanda lexítima de máis investimento eléctrico para Galicia debe ir acompañada dunha exigencia igual de firme que ese investimento se faga con planificación ambiental rigorosa, con participación real dos concellos e das comunidades afectadas e aproveitando, antes de nada, unha infraestructura xa existente. Porque unha maneira clara de poder contar con infraestructura de transporte de enerxía eléctrica é reforzar o que xa temos antes de abrir novos corredores, novas autoestradas. E aquí é onde aparecen de novo as dúas zonas de transición xusta, as zonas de As Pontes e Meirama, porque son precisamente estes lugares onde isto é posible, xa existe rede. Hai posibilidade de establecer chega industrial, xa hai infraestructura. É a opción ambientalmente inteligente, a opción industrialmente máis xusta, ou se non é deberá ser, debería ser a opción escollida. E xa que falamos destes dous concellos onde debemos de esquecer a deixadez con que o Estado central está tratando estas dúas zonas de transición xusta. Se ben en Cerceda o concurso de transición vai avanzando, avanza só na parte do concurso de xeración e non vemos na planificación nin un só megavatio relativo á demanda, pero onde si está o destrozo feito, dende logo, é nas Pontes, como xa dixemos aquí máis dunha vez. A subestación pertencente ao antigo central de carbón foi declarada por Red Eléctrica non ampliable, sen capacidade de evacuación de xeración. E a remolque desta realidade, as modificacións na planificación 2021-2026 incorpórase un novo equipamento, unha nova subestación, a subestación de Maciñeira, que se vai conectar á liña de movimento, que a súa vez depende tamén da subestación de Naraío. É dicir, ano 2026, 5 anos despois de pecharse a central térmica, 0 megavatios de capacidade, tanto de evacuación como de conexión. É un parche de deseño, o parche de deseño é a subestación de Maciñeira. Unha infraestructura que vai depender de outra infraestructura, a subestación de Naraío, sorpresa, está planificada no ano 2011. Pois sí que toman con calma Partido Popular e PSOE o tema da transición enerxética, 14 anos para unha infraestructura que, segundo reza agora na planificación enerxética, é clave para garantir o acceso á rede de toda a comarca de Ferrolterra. E non quero acabar a intervención sin citar algo que, señor Lorenzo, pareceme dunha impericia parlamentaria supina, que é o de ligar o proxecto de Altri á desconexión eléctrica. E tamén me choca bastante que a señora Iglesias entrase ao trapo nese asunto. Eu quero recordarlles que o proxecto de Greenfiber tiña solicitado unha conexión de 100 megavatios na liña de Palas de Rei. E tamén lles quero lembrar que estaba plantexado a perda de descarbonización esta fábrica. É unha das patas nas que se basaba para acudir a esa parte de descarbonización e contaba con un grupo de xeración con biomasa de 150 megavatios. É dicir, era enerxéticamente sostible. Entón, a falacia está construída. É unha falacia, en términos estrictamente filosóficos, ad vericundiam. É dicir, que se arroxa vostede a facultade de explicarnos que non se vai montar a fábrica por culpa do Goberno Central non darlle conexión e a vez está nos dicindo que a fábrica é sostible porque non necesita conexión. Donde está aquí o... Se non entendeu, despois Fabio un dibuixo, non se preocupe. Ten que ir rematando. Ben. O BNG defenderá sempre que a enerxía en Galiza
sexa para Galiza, que os recursos do noso territorio servan para o benestar da nosa xente e que non haberá planificación enerxética xusta sen soberanía do noso país. Por iso deixamos claro hoxe que non nos conformamos con migallas, nin do 1, nin do 2,8%, que queremos o 100% do compromiso con Galiza. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Ten novamente a palabra o autor da proposición, o señor Lorenzo. Gracias, presidenta. Señor Golpe, que mal lle queda ese papel de malote que lle pediron que fixera, De verdade é que non lle pega absolutamente nada, nada. Co ben que íbamos vostede máis eu, alguén lle debeu de dar un toque a este rapaz de Carballo, hai que intentar metelo en cintura porque senón vai nos a xerar un problema a futuro. Sí, ríanse, a ver quen se ríe o último. Señora Iglesias, menudo papelón. Mire, xa di moito que non estén presentes escoitando este debate ningún dos seus dous deputados de Lugo. Eso xa di moito. A veces a falta non fan falta palabras. Perdón? Ben vida, señora Lara. Agora xa, creo que xa se perdeu o máis importante, pero bueno, vai a escoitar igual. Mire, sabe con que conselleira lorenzana nos temos que quedar, señora Iglesias? Coa conselleira que defende os intereses de Galicia alá a donde vai e, sobre todo, quen defende os intereses de Galicia co seu traballo no día a día no goberno da Xunta. Con esa nos temos que quedar. E tamén lle direi unha cousa. Que entrae aquí a Vox, a Ayuso, a Feijóo e a Sánchez constantemente e incluso a Franco, que nos traen aquí constantemente, son vostedes. Todo o tempo. Que me ven a decir vostede que se estou facendo campaña para qué? Si son vostedes os que están aquí traendo constantemente a Madrid a este estrado. Miren, digo eu que teremos que falar de Sánchez porque ese que vostedes bautizaron agora como superheroe da democracia é o presidente do Goberno Central, non? E a planificación do transporte e a enerxía de quen depende? Se escoitou atentamente ao señor Golpe, xa sabe vostede de quen depende. Pero quedou claro que vostede veu aquí a falar de todo menos de planificación enerxética, e por algo será. Miren, a desconexión da provincia de Lugo non é un problema local, é un problema estructural para Galicia que tamén arrastra zonas de tremenda potencialidade industrial como son Curtis e Teixeiro. Porque cando Lugo queda sen subestación, cando Lugo queda sen mallado, cando Lugo queda sen capacidade, Curtis e Teixeiro quedan en antena. E quedar en antena significa que chega o cable, pero non chega a capacidade. Hai enchufe na parede, pero non hai electricidade detrás. E así é imposible instalar industria, así é imposible atraer proxectos e crear emprego. E mentres pasa isto, eu insisto, hai quen fachendea de parar Altri como se fose o gran logro político do século XXI. O señor Besteiro, número 1 por Lugo, presume de tumbar un proxecto, aínda que iso supoña desconectar toda a provincia e condeala a non ter industria de ningún tipo durante a próxima década. Iso sí que é, señorías, deixar a Lugo ás escuras. E insisto, non por falta de potencia, por falta de responsabilidade política. Xa me vou a pronunciar sobre as enmendas. Miren, señora Iglesias, entenderá que sobre a súa enmenda temos que rexeitala rotundamente, porque veñen aquí con toda a tranquilidade a pedirnos que apoiemos unha planificación que deixa a Galicia con 1,6% real do investimento estatal e que só atende, como lle decía, unha de cada 4 necesidades reais da nosa comunidade. E pretende que traguemos, e pretende que calemos, e enriba pretende que aplaudamos o agravio. Miren, non imos apoiar unha emenda que pretende vestir de éxito o que é unha discriminación evidente para Galicia. Non imos apoiar unha emenda que pide que aceptemos o que nos dan como se Galicia tivese que agradecer migallas. E sobre a emenda do BNG,
Vostede non falou moito da súa emenda, señor Golpe, pero trata sobre o nó das pontes. Vostede sabe que nós sempre apoiaremos esa reivindicación porque é razoable e necesaria e a imos apoiar. Pero tamén é necesario, señor Golpe, dicir que non abonda con pedilo aquí se logo en Madrid se sostén ao goberno que provoca esta situación. Se vostedes despois apoian a ese superheroe, é imposible que saian as súas demandas adiante, porque a coherencia, señor Golpe, tamén conta. Xa remato, Presidenta, Galicia non pode aceptar quedar desconectada por intereses partidistas. Lugo non pode quedar atrás. Curtis e Teixeiro non poden quedar en antena e as Pontes non pode perder 455 megawatts mentres nos din que gañamos. Nós imos a seguir defendendo a Galicia inteira con datos, con rigor e sen calar ante ninguén, porque Galicia merece moito máis do que está recibindo do Goberno Central. Moitas gracias. Entendo que aceptou entón a do BNG. Aceptamos a emenda do BNG e rexeitamos, por suposto, a do Partido Socialista. Moitas gracias. Continuamos coas proposicións non de lei e vamos á última da orde do día desta tarde do Grupo Parlamentario Socialista de Galicia por iniciativa de dona Paloma Castro Rei e dous deputados e deputadas máis sobre as accións que debe impulsar a Xunta de Galicia ante o crecemento da desinformación sobre as mulleres e dos discursos de odio por razón de xénero. A esta iniciativa presentouse unha emenda do Bloque Nacionalista Galego. Para defendela ten a palabra a señora Castro. Grazas, Presidenta. Bueno, rematamos o pleno de hoxe con o que poderíamos chamar un palíndromo, ¿no? Porque rematamos co avance das políticas de igualdade, que foi así como comezamos tamén o pleno, ¿no? O que intentamos con esta iniciativa hoxe nos os socialistas pois é que a Xunta de Galicia, no exercicio das súas competencias, tanto en materia educativa como de igualdade, asuma un papel activo fronte á desinformación e os discursos de odio contra as mulleres, por exemplo, a través de políticas públicas que reforcen o pensamento crítico e a igualdade real. Bueno, todos sabemos que as redes sociais son xa imprescindibles na nosa vida, no noso día a día, son a forma na que nos comunicamos, nas que accedemos á información e incluso a forma coa que nos evadimos ou ocupamos o noso tempo de espera ou a parte do noso tempo de descanso. Non podemos loitar contra isto, pero sí é necesario que ante esta realidade tomemos consciencia e ata o punto de que como as mesmas poden influir no comportamento social ou a tendencia colectiva. Exemplos podemos atopar moitos, dende un vestido que se fai viral e se agota en horas en todo o mundo, ata un alimento, o pistacho, a cúrcuma, a jengibre, que incrementa en cuestión de días as súas ventas. Exemplos que acabo de dicir que son inocuos, pero por desgracia outros contidos pois non o son, non? E a proliferación de contidos falsos e manipulados no ámbito digital está a constituir unha ameaza crecente para a igualdade entre mulleres e homes e para a calidade democrática tamén, promovendo racismo, a homofobia ou antifeminismo. Diversos estudios, además, teñen evidenciado que unha parte significativa da desinformación en Internet construe relatos que perxudican a imaxe das mulleres, cuestionan as políticas de igualdade e desacreditan o feminismo. O impacto das fake news con discursos de xénero, así como a escaseza de desmentidos fronte a este tipo de contidos, favorece a creación deses ciberguetos antifeministas. Pola súa banda, plataformas de verificación, organismos europeos, sinalan que estes bulos teñen maioritariamente unha finalidade ideolóxica, poñendo en risco valores democráticos. E se temos en conta tamén os datos, o 70% das denuncias en canles especializadas corresponden á violencia digital contra as mulleres e o 80% das mozas entre 16 e 24 anos sufriron acoso nas redes sociais e unha de cada 5 nenas na Unión Europea sufriu un abuso sexual en línea. Neste ecosistema, a chamada manosfera, un espazo virtual onde se normaliza o odio ás mulleres e onde proliferan comunidades como Since, Los Púa ou determinados foros e influencers abertamente antifeministas, onde
adoitan a levar a cabo insultos como charos, feminazis, todas putas, forman parte dun repertorio habitual que pretende ridiculizar e disciplinar a quen levante a voz. A través de centos de vídeos e contidos virais difúndese ademais un discurso patriarcal sobre como deben comportarse homes e mulleres para alcanzar a denominada mellor versión. Pode parecer inocente, mesmo trivial, non? Pero detrás desta estética amable agóchase a idealización do pasado. Modelos de masculinidade dominante, feminidade sumisa que se presentan como aspiracionais. Son narrativas profundamente políticas, vinculadas á ultradereita neoliberal, non hai dúbida. Construen un concepto de home de alto valor sobre estereotipos sexistas, a home resérvalle o espacio público, recoñecemento de poder, en cambio a muller relegada ao ámbito privado, a valía media pola súa capacidade de agradar, servir e coidar. Ou as tendencias como as tradwife, que acumulan centos de millóns de visualizacións, baixo tamén esa estética aparentemente inocente, vestidos longos, de antais, receitas caseiras e consellos domésticos, onde se agocha unha mensaxe clara: arranxarse para o marido, dedicarse ao fogar e celebrarse en complexos o patriarcado e a dominación masculina. Pois ben, tras máis dun século de loitas feministas, o que se pretende claramente é volver atrás, que as mulleres renuncien á súa autonomía, á súa liberdade e á súa independencia para volver a depender dun home que a sosteña. Pero é que o perigo é maior porque esta maioría destes contidos, case o 40% das usuarias e usuarios, por exemplo, de redes como TikTok, teñen entre 12 e 24 anos, unha etapa crucial na construción da súa identidade persoal. E a repetición constante deste modelo reforza e endurece estes roles de xénero, facendo pasar por naturais ou desesables esquemas que xa creíamos superados. Ante esta situación, creo que é necesario que dende as diferentes institucións, en este caso, dirixímonos ao Goberno galego da Xunta de Galicia, se asuma un papel activo. Fronte a esa desinformación e discursos de odio contra as mulleres, creemos que a Xunta ten que actuar e por iso hoxe presentamos aquí esta iniciativa, para poñer en marcha unha estrategia educativa para a prevención da desinformación e dos discursos de odio por razón de xénero, dirixidos especialmente á infancia e á mocidade, que son as persoas que máis asumen estes contidos, aunque tamén, como vimos hoxe durante todo o día, tamén está ben que se dirixan á xente adulta. Desenvolver materiais informativos e recursos didácticos para o profesorado e a familia, que necesitan ferramentas e instrumentos para poder xestionar e combater estes contidos e aclarar os mesmos, ou incluso impulsar campañas públicas de sensibilización, especialmente nas redes sociais, que visibilicen o impacto da desinformación sobre as mulleres e o feminismo. Os informes coñecidos denotan que estamos nunha situación grave. O último, un informe denominado Así somos, o estado da adolescencia en España, elaborado por unha organización internacional, Plan Internacional, a finais do ano 2025, describiu con claridade o contexto no que viven hoxe as persoas adolescentes e di que se algo define as novas xeracións é a digitalización total das súas vidas. As relacións, a información e mesmo a construción de identidade pasan cada vez máis polo mundo digital. Por iso, señorías, cando falamos de inteligencia artificial temos que falar tamén de inteligencia emocional, porque os que temos adolescentes na casa sabemos que transitan por escenarios marcados pola inmediatez, polas redes sociais e polas novas formas de relación, que ás veces, por desgracia, tamén traen consigo novas formas de violencia. Os datos, como dicía, son moi preocupantes. A violencia sexual afecta especialmente ás mozas e a súa incidencia aumenta coa idade, e por iso hai que combatilas. E nós propoñemos, como dicía antes nas miñas anteriores quendas, combatilas con educación, porque ao final a educación integral para os nenos e nenas é imprescindible, e non o dicimos nós solos, senón estudos da UNESCO e de outras organizacións internacionais demostraron que a educación sexual nas etapas de educación obligatoria reduce as infeccións de transmisión sexual, mellora a capacidade das persoas novas para tomar decisións informadas e contribúe a previr a violencia de xénero. Polo tanto, é importante que eduquemos os nosos nenos e nenas no respeto á diversidade, na igualdade, na empatía e no consentimento. E por iso insistimos nesta necesidade. E por iso, xa remato con esta primeira intervención, quero dicir que espero que esta iniciativa salga adiante, que temos que ser conscientes de que esta violencia digital contra as mulleres non é casual nin espontánea, sino que é unha estrategia que busca disciplinar, silenciar e frear os avances feministas, erosionando ao mesmo tempo a calidade democrática das nosas
sociedades. Por iso, hoxe máis que nunca, creo que mulleres e homens debemos alzar a voz con claridade para decir alto e claro que seguiremos avanzando e conquistando dereitos e non aceptaremos ningún paso atrás. Nada máis por agora. Moitas gracias. Do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Presas. Grazas, presidenta. Dicía a voceira socialista que rematamos o pleno cun palíndromo. Eu creo que igual rematamos cun oxímoron, a ver que acabamos escoitando esta tarde, pero levamos todo o día escoitando bastantes oxímoros, non? Que se supón que se defende unha cousa e a contraria ao mesmo tempo. Intentaron convencernos de que o máis feminista neste contexto é recortar o orzamento de violencia machista ou en vir aquí a defender que non hai que avaliar os plans, etcétera, etcétera. Entón, a ver se esta iniciativa, que a nos parece necesaria e importante, non acaba sendo obxecto doutro oxímoron discursivo. En fin, vaya por diante que desde o Bloque Nacionalista Galego imos apoiar esta iniciativa. Nos queremos deixar aquí unha reflexión da súa importancia, da importancia de combater a desinformación de xénero en todos os contextos, pero moi especialmente agora mesmo, non? E pensar por que está pasando o que está pasando. Todas esas cuestións que a voceira socialista apoiaba en datos, en informes, eu creo que temos que contextualizala nun momento que vivimos que nos desde BNG cualificamos de urxencia feminista, porque hai un rearmamento do machismo que xa temos sinalado e diagnosticado, pero que acontece nun contexto que o alimenta e que non é inocuo, e no que hai tres factores ao mesmo tempo que son moi perigosos. O primeiro é que efectivamente hai unha reacción furibunda contra o feminismo e os seus avances. Eu quero remarcar que é unha reacción que non é casual, que é unha reacción planificada, que é unha reacción que está organizada e que conta con poderosos altofalantes. Poderosos altofalantes como as estruturas de poder tangibles ás que estamos acostumadas, e tamén poderosos altofalantes no que hoxe chamamos manosfera, esa forma de canalización e difusión virtual de posicionamentos que son abertamente antifeministas e abertamente antimulleres. Todo isto pasa, en segundo lugar, nun contexto que hai que entender que é de profunda violencia, un contexto de odio, de guerra, de belicismo. Ese Simón de Beauvoir nos dicía aquilo de que bastará unha crise política, económica ou religiosa para poñer en cuestión os dereitos das mulleres que nunca podemos dar por conquistados, pois o contexto actual aínda máis, un contexto con un imperialismo absolutamente desbocado, un contexto no que se acumulan crises económicas, un contexto que en definitiva é tremendamente duro, é unha tormenta perfecta na que esas crises económicas pois se ve agora unha fase cruenta dun imperialismo absolutamente insaciable que xa estamos vendo a día de hoxe coa subida dos prezos, a subida da gasolina, etcétera, como as consecuencias sobre as clases populares e singularmente sobre as mulleres xa se ven. En terceiro lugar, eu creo que neste contexto non podemos ignorar outro fenómeno que é indisociable á hora de alimentar ese rearme do machismo, é que a dereita está rompendo en todos os espazos consensos, aparentes consensos sociais que estaban conseguidos arredor da violencia machista, outros máis recentes como arredor dos dereitos das mulleres trans ou dereitos como o aborto, que outra vez máis volve ser cuestionada a mínima pola dereita. Por iso, nestes días, cando preparaba esta iniciativa, este debate, pois estiven buscando datos sobre a desinformación, estiven vendo, por exemplo, os datos boísimos que da Universidade de Vigo no seu xa quinto informe sobre o Observatorio de Machismo Digital. Tamén reflexionaba sobre a importancia de tres ámbitos de actuación sobre os que o BNG temos feito propostas de momento con escaso éxito, necesidades como avanzar na información estatística, como que haxa unha macroenquisa pública e planificada de forma periódica sobre a prevalencia da violencia machista e dos estereotipos, a necesidade de ter un Instituto Galego das Mulleres que avance no coñecemento e na investigación, ou a necesidade de abordar o ámbito do ensino, que é absolutamente estratégico á hora de combater a desinformación. Primeiro, porque forma os nenos e nenas como cidadáns críticos para poder atender esa desinformación nun contexto que cada vez vai ser máis complexo coa emerxencia e o avance
da inteligencia artificial. Por iso tamén insistimos hoxe na nosa emenda con espírito construtivo en pedir que se recupere esa optativa da materia de igualdade, que foi unha optativa que no seu día impulsou o Goberno do Partido Popular. Por lo tanto, é unha emenda xa de mínimos e buscando un consenso recuperar unha cuestión que era imperfecta, pero que cando menos habría unha xanela de oportunidade para avanzar neste ámbito, xa sen renunciar a outras cuestións que temos dito, como a necesidade de que haxa educación sexoafectiva regrada, obrigada e ben planificada no ensino. Pero a verdade é que, por moito que nos esforzáramos en buscar eses argumentos, en buscar eses datos obxectivos, esa información cuantitativa e cualitativa, despois do debate que tivemos hoxe pola mañá, a verdade é que paga pena empregar un pouco deste tempo de intervención que lle toca ao meu grupo en poñer palabras ao evidente, o que levamos vendo todo o día, que o Partido Popular no Estado e tamén en Galiza é unha das principais fontes de desinformación que hai nestes momentos en materia de igualdade, en materia de xénero, e vemos que, aínda que estea a Cámara gravando, non paran de fabricar bulos e mentiras, e hoxe volvimos ver varios. Ademais, algúns, como son reiterados, pois imos vendo pleno a pleno como existen, do máis de fondo o máis absurdo, non? E poño algúns exemplos. Hoxe volvimos falar do plan de loita contra a trata, que sei que é unha preocupación tamén da voceira propoñente. Xa pasou no anterior pleno, no que eu interpelei directamente a señora conselleira sobre cales eran as razóns de que chegara a avaliación tarde, pero agora non se ve aprobado o novo. Fixo aquí pois toda unha performance acusándome de non ter falado de que había unha avaliación dese plan contra a trata e de que veu aquí comparecer o señor Barba. Claro que sabemos que veu comparecer, eu mesma fixen a comparecencia, se mal non lembro, tamén a señora Castro. Desde cuestións nimias e demostrables, con evidente darlle para atrás o vídeo deste Parlamento, a outras cuestións. Hoxe volvemos a escoitar aquí difamacións absolutamente lamentables, como que unha conselleira e unha deputada que son moi conscientes de que houbo un caso durísimo nunha plataforma de persoas con discapacidade en Ourense, no que unha persoa que traballaba e traballa para a Xunta, que tiña xa os seus antecedentes cancelados. Outro debate sería se eses antecedentes son cancelables. Eu teño moi clara cal sería a nosa postura, pois sabe perfectamente que ninguén podía saber iso, e aproveitou a dor desa familia, a dor desa plataforma para manipular e para acusar aquí os grupos da oposición de un delito gravísimo. Vimos ese exemplo outra vez. Vimos, por exemplo, como se nega a verdade, como se acusa de que un militante do BNG dixo unha serie de cuestións agresivas nunha rede social á secretaria xeral do Partido Popular, cando primeiro esa persoa non é militante do BNG, cando segundo a señora portavoz do BNG, Olaya Rodil, saiu públicamente desmarcándose desas acusacións e condenando, pero incluso cando iso se fai, cando o Partido Popular apela a unha condena explícita e hai unha condena explícita, pois pasa como ese manido argumento do terrorismo. Cantas veces ao longo da historia, unha e outra vez, o Bloque Nacionalista Galego non só condenou o uso da violencia como arma política, senón que defendeu unha e outra vez o uso da vía do diálogo, e o Partido Popular sigue nas súas 13 de acusarnos e meternos nesa lea. Iso se pasa con esa cuestión que está afortunadamente máis que resolta no contexto político no que vimos, no que vemos, pois desde logo que non pasará co resto. E así con todo. Hoxe mentíronse en afirmación sobre 2 alcaldes do Bloque Nacionalista Galego e as súas posicións políticas nunha cuestión de violencia machista e nun recurso novo da Xunta, pero en fin, eu esta semana escoitei tamén a un exdeputado desta Cámara, o señor Tellado, como acusaba a unha ministra da que eu non son sospeitosa de ser nada fan, a ministra Robles do Partido Socialista, de dicir unha cousa que se escoitaba literalmente que falaba de calefacción nesa grabación da radio. Ese é o modus operandi hoxe da dereita do Partido Popular, que en Galiza lamentablemente están facendo mimetismo día e noite do seu partido en Madrid, non só a hora de votar, tamén a hora de falar e de argumentar, porque por desgracia xa hai bastante tempo que neste Parlamento, cando falan de igualdade, non argumentan, repiten o matraquillo que lles mandan, e iso desde logo é un claro retroceso para avanzar no debate político e tamén un claro avance para avanzar, por
pola redundancia nesta cuestión que formula o Partido Socialista sobre a desinformación e que nos entendemos absolutamente fundamental. Eu confío en que, como teñen que ter algún arrebato de xenerosidade de cara á galería, que teñan hoxe coa súa iniciativa. Nada máis e moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Popular de Galicia, señora Arias. Grazas, presidenta. Señorías, efectivamente, estamos a piques de rematar unha xornada na que se falou moito de igualdade. Neste caso, falamos de desinformación e dos discursos de odio por razón de xénero. En eso centrarei a miña intervención, pero si tamén o vou a facer dende un punto de vista máis amplio para entender o verdadeiro alcance. Segundo o último informe sobre a evolución dos delitos de odio en España, correspondentes ao ano 24, 252 menores de idade foron vítimas de delitos de odio, 336 en 2023 e 248 en 2022. Entre os delitos de odio que se cometeron a través de Internet ou redes sociales, os ámbitos de orientación sexual e identidade de xénero, ideoloxía e racismo xenofobia son os que mostran maior incidencia, alcanzando a 804 denuncias en 2024. O estudio oficial do Ministerio tamén testemunha que Internet e as redes sociais son os medios máis empregados para cometer ameazas, inxurias e promover o odio. Estes datos reflicten que os delitos de odio en menores de idade constitúen efectivamente un problema crecente que afecta a convivencia escolar e social, xerando discriminación, exclusión e violencia. En consecuencia, os populares galegos non podemos máis que sumarnos a calquera iniciativa que busque promover unha cultura de respeto e diversidade entre nenos, nenas e adolescentes, mediante accións educativas e de sensibilización que preveñan estas condutas. E nunca estaremos na confrontación neste tema. Por iso, apoyaremos esta iniciativa tal como está presentada, a pesar de que para conquerir o que vostedes piden non era precisa esta iniciativa socialista, porque, señora Castro, xa se está facendo. Galicia é hoxe un referente no conxunto de España neste ámbito e vostedes sábeo, en particular gracias a Lei de Violencia Digital de Galicia que se está elaborando e no ámbito educativo o Plan Integral de Benestar Digital de Galicia ou instrumentos como o Protocolo Educativo para a Prevención e Detención e o Tratamento e Acoso e do Ciberacoso Escolar. O obxectivo final é fortalecer a democracia e a convivencia mediante unha educación digital que combine competencias tecnolóxicas, pensamento crítico e respeto aos dereitos humanos. En a loita contra a desinformación, en materia de igualdade, señorías, nada axudan actitudes partidistas, como as das forzas colectivos de esquerda que pretenden apropiarse do feminismo. Como estamos a ver, esa actitude causa rechazo nun amplo sector da nosa mocidade e aléxaos do feminismo. Sobre todo, cando ven que aquelo que as forzas de esquerda predican non se traduce no que os políticos de esquerda logo fan. Todos lembramos iso do exsecretario xeral do PSOE, o señor Ábalos, dicindo son feminista porque son socialista e xa saben como acabou a cousa das súas relacións coas mulleres. Ou o que acontece co señor Tomé en Lugo. Ou como Besteiro calificaba de bulo as denuncias a Tomé por acoso e despois resulta que ao parecer xa levaba tempo coñecendo as mesmas. Ou cando pasado 8M, señora Presas taparon con un mandil o busto de Fraga. Posiblemente esas persoas non sabían que foi no mandato de Fraga, como dixen esta mañá, cando se elaborou a primeira lei de igualdade de Galicia, pero que foi unha das primeiras que tuvo unha comunidade autónoma en España. Tampouco axudan declaracións como as do secretario LGTBI do PSOE valenciano
cando propuxo prohibir que os gays de dereitas non podan usar os espacios conquistados, aínda que logo dixo que era unha brincadeira. Cuidado con esas brincadeiras. E, dende logo, señora Presas, non axuda que os partidos políticos como o BNG teñan unha visión absolutamente sectaria do feminismo, que os ataques ás mulleres, segundo vostedes, se defendan segundo como pensen esas mulleres, porque as mulleres do PP atacadas para vostedes ata o momento non mereceron esa defensa. Tampouco é bon para esa igualdade negarse a rexeitar os ataques ás sedes do Partido Popular. Tampouco, señora Presas, axuda a aceptar o voto dun presunto acosador para manter o poder na Deputación de Lugo, donde vostedes, por 500.000 euros, venderon a dignidade das mulleres, por 500.000 euros e por unhos despachos e unhos coches oficiais para seguir mantendo o poder. Combater a desinformación non é poñer unha mordaza a medios que non repitan as consignas do Goberno como hoxe fai Radio Televisión Española, a televisión gubernamental. Combater a desinformación non é pretender silenciar denuncias en medios que despois se traducen en feitos probados por sentencias firmes ou en actos de presión incondicional. Defender o feminismo e tamén non xustificar a invisibilización das mulleres detrás dun burka. Por suposto que estamos de acordo en que é necesario combater os discursos de odio e os bulos, todos, cheguen polos medios que cheguen e cheguen de onde cheguen. Polo que ten que ver cos medios digitais, como saben e como xa dixen anteriormente, a Xunta está traballando na que será a primeira lei de violencia digital de Galicia, que será tamén a primeira de España en actuar fronte ao machismo e acoso nas canles digitais. Na súa elaboración participan diferentes departamentos autonómicos e está aberta tamén a entidades, profesionais e expertos neste ámbito e, por suposto, teremos oportunidade neste Parlamento de facer tamén achegas e espero que a podamos apoiar por unanimidade. O obxectivo é establecer medidas de sensibilización, prevención e detención do acoso no eido digital. Queremos fomentar unha convivencia respetuosa nas contornas digitais, actualizando os protocolos de actuación, potenciando ferramentas de denuncia e dando ás vítimas un respaldo legal cando se vulnera, por exemplo, a súa intimidade sexual. E tamén no ámbito educativo dispoñemos en Galicia dunha ferramenta innovadora, consensuada e ampla, como é o Plan Integral de Benestar Digital de Galicia. O Plan Integral de Benestar Digital de Galicia establece unha estrategia pública para garantir que o uso das tecnoloxías digitais por parte da infancia e da adolescencia sexa seguro, responsable e compatible cos valores democráticos. En síntese, o plan entende que a loita contra a desinformación é unha competencia educativa que debe integrarse no currículo e na alfabetización digital. Pero non se trata só de protexer os menores cunha estrategia escolar, como vostedes piden, senón tamén de xeito transversal cando saen da clase. Por iso, en Galicia, vamos máis aló e temos en marcha un plan que trascende incluso o ámbito educativo. O Plan de Coordinación con Servicios Sociais, Fiscalía de Menores e Forzas de Seguridade encamiñado a previr condutas de odio nos menores e adolescentes. Non foi preciso esperar a que o PSOE presente esta iniciativa porque a estrategia que vostedes demandan xa existe. E, de feito, xa en vigor, a Xunta creou, liderou e promoveu protocolos escolares, iniciativas que son imitadas ou tomadas como referencia noutras comunidades autónomas e por distintos sistemas educativos. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señora Castro.
Sí, grazas, presidente. Pois, como dicíamos antes, non? E xa dixo hai un século Simón de Beauvoir, pois bastará unha crise política, económica ou religiosa para que os nosos dereitos, os das mulleres, pois sexan cuestionados, e por iso temos que ser dilixentes e vixiantes e non dalos nunca por adquiridos. E as políticas, como dicía antes, teñen que ir acompañadas acompasadas co sentimento e co avance social. Os datos que leíamos antes na primeira quenda pois nos están a demostrar que neste momento as políticas de igualdade non están a calar como deberían. Non están a calar porque non chegan á adolescencia, e así pois hai respostas a enquisas que se fan pola rúa pois sorprendentes, non? Moitos mozos e mozas din que están a favor de igualdade, pero non polo feminismo, porque o feminismo é unha doutrina que intenta poñer as mulleres por riba dos homes. Non escoitamos cosas así, ante isto sí que fai falla unha resposta pública baseada na educación, na alfabetización mediática e na sensibilización social con perspectiva de xénero. E señora Arias, grazas por apoio á iniciativa, non é moi esperanzador este apoio porque lembrolle que no ano 2024, en novembro de 2024 en concreto, tamén apoiou o Partido Popular unha iniciativa na que pedíamos incluir a educación afectivo-sexual nos proxectos curriculares dos centros de ensino obrigatorio a partir do curso, dicíamos, 25-26, e a Xunta non o fixo, que ven que está aquí o Conselleiro de Educación para lembrarllo, non? Ou planificar establecer un programa específico de formación ao profesorado e outras iniciativas das que non desenvolveron absolutamente nada. Insisto dicindo que este mundo no que estamos pois introduce novos retos como a transformación digital e que as mulleres estamos especialmente sensibles a todas estas novas formas de violencia machista e que non é casual, senón é unha estrategia da ultradereita. Acaban de desclasificarse hai unhas semanas papeles do golpe de Estado fascista do 23 de febreiro. Os últimos vestixios daquela España en branco e negro, de xugos, frechas, seccións femininas e tamén de pais da Constitución. E Galicia ten que ser unha Galicia que avance e que non mire para atrás, e non podemos deixar que mire para atrás. E dicía que a necesidade de educación para evitar estes bulos, esta desinformación digital, e para evitar, sobre todo, que o pasado avance, é necesaria non só nos nosos adolescentes, e tamén nos nosos adultos. E hoxe o vimos claramente neste pleno. Vimos claramente como vostedes utilizaron esa desinformación para as súas intervencións e utilizaron incluso a IA para difamar. E poño varios exemplos da IA. Miren, o Partido Popular de Burela, unha foto con IA do señor Tomé e da presidenta da Deputación, unha foto con IA para dicir que estiveron xuntos outro día nun acto cando non era certo, manipulada por IA. Repito, como xa dixo a señora Presas, ese vídeo tan patético dicindo o señor Tellado que a ministra de Defensa, cando dixo que estaba a gusto porque poñeron a calefacción e non facía frío, transformaron non en que estaba a gusto co señor Trump, un ridículo espantoso. Ou os vuelos de Irak, que dixeron os 20 vuelos que saíron de España dirixidos a bombardear Irak, cando non é certo. Vostedes saben que eses voos fixeron en rota a escala e pasaron a outros países europeos como Italia, como Alemania ou incluso a Marruecos para despois, non sei, o que lle permitiran ao resto de estados, porque o goberno de España foi o único que dixo que dende España non. Polo tanto, non respondemos polo noso goberno, non polo de Italia, non polo de Marruecos e non polo de Alemania. Polo tanto, manipularon vostedes tamén esa información. E manipularon outras moitas informacións como a da lei do sí o sí, que teñen tan pouca vergoña de seguir repetindo un discurso cando hai unha semana votaron a favor no Parlamento Europeo da lei do sí o sí o Partido Popular Europeo. Ou cando falan do ex-presidente da Diputación de Lugo, falan por unha banda do ex-presidente da Diputación de Lugo e por outra parte tapan o alcalde de Móstoles. E como xa dixo un concelleiro desta alcaldía, que dixo, pero vostedes non saben como é ligar. Así se liga a unha persoa que sigue sendo alcalde de Móstoles co respaldo do Partido Popular e que ten unha denuncia por agresión ou por acoso sexual. Polo tanto, vostedes calan tamén cando se está a producir diariamente un acoso, unha agresión física ou
outro día unha periodista como Sara Santolaya por alzar a voz. Calan vostedes tamén e dan as costas. Pero remato, ese remato. Por moitas cousas ten que pedir perdón o Partido Popular, pero por moitas cousas ten que pedir perdón pola principal cousa que ten que pedir perdón e mañá fará 22 anos e por esa terrible foto das Azores que casou casi 200 mortos no noso país e 1.800 heridos. Esa é unha das principales cousas por as que ten que pedir perdón. Señora Castro, sobre a emenda? A emenda, pois, non a imos aceptar porque creemos que temos que avanzar cara a esa educación afectivo-sexual integral e non quedarnos no medio do camiño como propoñía na súa época o Partido Popular. Bueno, pois entonces, rematado xa o debate das proposicións non de lei, procedemos á votación das mesmas e pechen as portas, por favor, e comenzamos votando a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego por iniciativa de doña María Monserrat Prado Cores sobre a demanda dirixida á Xunta de Galicia co fin de que desenvolva unha estratexia integral para a atención á saúde das mulleres. Acepta a emenda do Grupo Parlamentario Socialista. Votamos. Presentes 66, afirmativamente 30, en contra 36, polo tanto queda rexeitada. Votamos a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre as demandas que a Xunta de Galicia debe trasladar ao Goberno Central en relación co sistema de actualización salarial do persoal empregado público. Non se presentaron emendas, votamos. Presentes 66, afirmativamente 22, en contra 43, hai unha abstención, polo tanto, queda rexeitada. Votamos a do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa de doña Paula Prado, sobre as demandas que a Xunta de Galicia debe trasladar ao Goberno Central en relación co proxecto Variante Oeste de Caldas de Reis e acceso do Porto de Vilagarcía á AP9. Non se aceptan as emendas do Grupo Socialista e Grupo do Bloque Nacionalista Galego. Votamos. Presentes 66, afirmativamente 58, non hai votos en contra e non había tampouco abstencións, que borrouseme aquí o tinglao este. Astivos o PSOE, vale. Bueno, pois entonces queda aprobada. E votamos agora do Grupo Parlamentario Socialista de Galicia, iniciativa de doña Lara Méndez, sobre as medidas que debe pôr en marcha a Xunta de Galicia para a defensa do sector primario galego afectado polo acordo comercial entre a Unión Europea e Mercosur. Hai unha emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego que non se acepta. Votamos. Presentes 66, afirmativamente 7, en contra 58, hai unha abstención, polo tanto queda rexeitada. Votamos a do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa de don Rubén Lorenzo, sobre a demanda que a Xunta de Galicia debe trasladar ao Goberno Central co fin de que teña en conta as reclamacións de Galicia para as seguintes fases de elaboración da planificación ata 2030 da rede de transporte de enerxía eléctrica. Non se acepta a emenda do Grupo Socialista e se acepta a emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Votamos. Presentes 66, afirmativamente 59,
Non hai votos en contra, hai 7 abstencións e, polo tanto, queda aprobada. E, por último, votamos a do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de doña Paloma Castro, sobre as accións que debe impulsar a Xunta de Galicia ante o crecemento da desinformación sobre as mulleres e dos discursos de odio por razón de xénero. Non se acepta a emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Votamos. Presentes 66, votan afirmativamente os 66, polo tanto queda aprobada. Suspende o pleno ata mañá ás 10 da mañá. Boa tarde. Calculamos ben, 7:30.